Tomando asento, que imos comezar. Eu xa lle... Así? Agora, vai. Pásocho, ahora vai, supoño que isto ten... Sí, pa pasar aquí. Ben. Bos días. Bos días. Bos días. Comezamos esta xornada Sindicalismo en Transición, que vai constar de dúas mesas redondas, bueno, estiradas neste caso. Co nome de Sindicalismo en Transición, porque somos unha corporación institucional que está prácticamente en transición, desde os tempos que comezamos na mida da Camocha ata hoxe en día, que pensamos que era un bo lema, sindicalismo en transición, con unha mesa galega e con unha mesa confederal, o Sindicato Nacional, a primeira. Vai constar destas dúas mesas, con unha intervención de 15 a 17 minutos por cada un dos participantes, e logo vai haber un turno de preguntas sobre as exposicións. Poden ser directas ou poden ser globais. Hoxe non vai pasar desapercibida esta xornada, un 23F, que xa todos coñecemos esa data de onde ven, unha digamos, desfeita e unha do PP e unha marcha a Madrid de Feijóo, con toda probabilidade, e por outro lado tamén e sindicalismo en transición. Son tres fitos na historia que non van pasar desapercibidas. Antes de comezar o turno, que comezará polo historiador Víctor Santidrián, un home moi ligado ao sindicato, á Federación de Ensino, moi ligado á Fundación 10 de Marzo, historiador que con unha tese de doutoramento importantísima sobre o que foi a historia do PC en Galicia e do PCG, e un home dedicado á historia e ao ensino da historia, con moitas publicacións e con un traballo de responsabilidade na Fundación durante bastante tempo. Falará en primeiro lugar. En segundo lugar, falará Suso Díaz, que non necesita presentación neste sindicato, un rapaciño de 16 anos que empeza a traballar en Astano de aprendiz, nacido na comarca ferrolana en 1944 e que foi o segundo, aparte de toda a historia que ten detrás, ligada ao sindicalismo e a contra do franquismo en Ferrol durante moito tempo, tanto no tardo franquismo como na transición, onde desenvolveu labores directivas como secretario xeral, como segundo secretario xeral do Sindicato Nacional de Comisións Obreiras entre 1988 e 2000. En segundo lugar, e en terceiro lugar, a nosa secretaria xeral, Amelia Pérez, Meli para familiarmente tratada, que é a actual secretaria xeral do Sindicato Nacional de Comisións Obreiras. Foi unha moza que comezou en Zara, aínda no século, xa nos fines do século pasado, desenvolveu a súa actividade en Zara e, bueno, tivo cargos de responsabilidade tanto na comarca de Vigo e logo, pois xa o ano pasado, no Sindicato Nacional como secretaria xeral. Imos facer, cando remate esta primeira mesa, unha parada de 10 minutos, un cuarto de hora, para escomezar a segunda. Simplemente un anuncio que a Porta do Inferno, Que é a historia do campo de concentración de Camposancos, no anterior colexio de xesuitas, que fixemos, a última publicación que fixemos na Fundación está á venta na porta para aqueles que queiran mercar este interesante libro de un campo de concentración en Galicia, que están levando a cabo un labor moi interesante de recuperación de espazos como é este dos xesuitas de Camposancos. Ten a palabra Víctor Santidián. Grazas. Bueno, bos días a todas e a todas. Gracias, Ricardo, e gracias ao Sindicato Nacional e á Fundación por invitarme a estar aquí. Creo que me corresponde estar, xa o dixo Ricardo, non no terzo sindical, sino como, bueno, pois como persoa que se dedica á historia, a realizar algunhas investigacións. Resúltame un pouco complicado falar ante este auditorio, non? Porque vexo, e o digo con todo cariño, moitas canas que quere dicir moita experiencia, moito coñecemento. Vexo aquí moitos protagonistas, polo tanto non sei moi ben que vou contar. Seguramente nada demasiado descoñecido. A mesa chámase Sindicalismo en Transición. Bueno, eu creo que é bastante significativo que teña aquí á miña esquerda a unha secretaria xeral, non? Eso quere decir que evidentemente a organización está en constante cambio. As mesas están convocadas ao redor do 50 aniversario fundamentalmente do 10 de marzo, que é o que dá nome á fundación, creo que é un nome perfectamente escollido, pero é un ano, e creo que así a Fundación está traballando tamén últimamente, e me parece un enfoque bastante interesante, poñendo foco non exclusivamente no 10 de marzo, que evidentemente é clave, sino en todo o ano, no? En todo o ano. O ano 82 foi en Galicia un ano explosivo, non foi únicamente en Galicia, pero bueno, en Galicia foi determinante. Insisto, o que vou contar aquí? O 72, o 10 de marzo non se pode explicar sino o contexto no que se produce, e é un contexto de dictadura. Aquí isto pode ser facilmente entendido, pero eu que son docente de secundaria, hoxe en día os rapaces e as rapazas non entenden moi ben o que é unha dictadura. Non se dan moi ben conta das dimensións do que pode significar eso. Ben, sexa como sexa, o 10 de marzo, todo o ano 72 son inexplicables sin ese factor. É unha dictadura significa que non hai ningún tipo de liberdades, non hai liberdade sindical, hai un único sindicato, isto aos rapaces lle soa rarísimo, entre outras cousas, e iso hai que miralo, o propio sindicato, os propios organizacións sindicais deberían de miralo, non saben que é un sindicato. Sí que saben o que é unha folga, pero non saben que hubo un momento na historia na que a folga foi delito de rebelión militar, o cal non é ninguna broma, e bueno, pois, tampouco saben que vivir de determinada maneira neste contexto da dictadura franquista pois, pode acarrear graves consecuencias de represión, entre outras cousas porque calquera acontecemento é considerado un problema de orde pública e así actuaba o réxime. Para entender o que pasa no 72, hai que retrotraerse, só me dedico a esto da historia e, polo tanto, busco as orixes de algunha maneira, hai que retrotraerse polo menos aos anos 60. Si nos anos 60 non se entende o 72, se no anterior tampouco. Pero no cambio das décadas dos 50 aos 60, o réxime, e creo que hai que empezar falando do réxime, despois falaremos un pouco do que é a oposición, o réxime se dá conta de que ten que introducir algunha modificación no propio sistema. Xa atrás quedou toda a etapa da autarquía, o réxime aspira a ingresar no que daquela era o mercado común, e o capitalismo pois exixe unhas certas modificacións no sistema. É do ano 58 cando se redacta, o réxime redacta, aproba nas Cortes franquistas unha lei de convenios colectivos que non ten evidentemente nada democrático, pero que sí abre certas posibilidades, e así o vai ver a oposición para participar. Despois vemos. Esto está preparando tamén o plan de estabilización do ano 1959. O réxime vai intentar liberalizar, e utilizo a palabra desde o punto de vista estrictamente económico, para liberalizar a economía. Non, evidentemente, o sistema político. E ao mesmo tempo que está abrindo esa vía de relativa participación, relativa a través de convenios colectivos, o ata todo, queda todo atado e ben atado, porque da mesma época é unha nova lei de orde pública que abre a porta aos estados de excepción. Si xa había poucos dereitos e liberdades neses momentos, pois quedan aínda máis restrinxidos, e é o momento tamén, estamos falando do cambio dos 50 aos 60, neste caso concretamente no 62, é o momento no que se crea o TOP, o Tribunal de Orde Pública. É dicir, que unha relativa liberalización económica, unha nula liberalización política e ao mesmo tempo reforzamos os mecanismos de represión. Como decía, as forzas de oposición, e cando falamos de forzas de oposición, en este momento e durante moitos anos, tanto atrás como para adiante, hai que falar necesariamente do Partido Comunista. O Partido Comunista se dá conta de que a lei de convenios colectivos abre unha ventana de oportunidade para participar nas eleccións sindicais que non teñen nada de liberdade, pero que poden permitir que os seus militantes entren nas estructuras do sindicato vertical. Trátase de utilizar as canles legais, e, por suposto, compaxinar coas canles ilegais. Isto é unha táctica que vén dos anos 40 do Partido Comunista e que vén de tempos de Lenin, ni máis ni menos. Aí van a aparecer eso que despois se vai chamar as comisións obreiras, que nacen como organismos, nacen como entidades, no como organismos, como reunión de traballadores que van facer frente a un problema laboral. O Partido Comunista observa esa realidade, o Partido Comunista sí, a pesar de toda a represión, sigue mantendo militantes nas factorías e o que pretende é asentar ese movimento, esas comisións que son e facelas permanentes, no? Como elemento de loita contra o franquismo, como elemento de loita laboral, de loita de clases, pero evidentemente como elemento de loita contra o franquismo. Isto está pasando, como digo, finais dos 59, dos anos 50, a principios dos anos 60, e hai outro elemento clave, e é a aparición dunha nova xeración de militancia. Bueno, de militancia e non militancia, no? Xa hai 20 anos ou máis que rematara a Guerra Civil e empeza a entrar no mundo universitario ou no mundo laboral xentes que non viviran a Guerra Civil. E eso é percibido polas forzas de oposición e concretamente polo Partido Comunista, non? Eu creo que a aparición desa nova xeración de militancia obreira, pero de militancia ou de non militancia, vai ser fundamental para o cambio. Insisto de non militancia obreira porque nos anos 60 a protesta que existe, en España e que vai ir in crescendo nos 60 e nos 70, vai ter un punto tamén de apoio fundamental na xuventude, na xuventude non exclusivamente obreira, sino na xuventude universitaria. E isto preocupa moito ao réxime, porque a fin de contas a clase obreira era o que era, bueno, xa se sabía de que iban, pero os universitarios son dos nosos, son do réxime. Hai un personaxe que aínda vivo, que é Martín Villa, daquela o xefe, o secretario xeral do SEU, do Sindicato Universitario, que di a principios dos 60 que la juventud se nos ha ido. E iso é significativo, é un elemento que produce moito medo ao réxime franquista. Poucos anos despois, Carrero Blanco, que despois volverei a citar, presidente do goberno, dirá tamén unha frase que despois bueno, queda como título incluso do libro: a xuventud está envenenada de cuerpo e alma. Entón hai unha evidente preocupación sobre o que está pasando na xuventude en xeral, pero na xuventude universitaria. De eso se sabe aquí en Galicia porque hai un ano 68 cunha conflictividade universitaria moi potente, e que, entre outras cousas, consiga ou non consiga os seus obxectivos, ao final dese proceso, aquí Ricardo sabe moito do 68 galego, ao final dese proceso, no mes de setembro, outubro, hai un director xeral de universidades que é cesado, e é cesado claramente por lo que pasara na Universidade Galega, e hai un ministro de Educación, e Ciencia, que se chamaba daquela, que é sustituído. É dicir, que é un movimento estudiantil con forza. O movimento obreiro solidarízase con ese movimento estudiantil. Ben, que sigue pasando co movimento obreiro? Creo que estou dentro de plazo. Bueno, decía antes que o Partido Comunista e os xermolos de militancia obreira son conscientes da posibilidade que abre as eleccións sindicais e van participar nas convocatorias para acceder ao sindicato vertical que ocurren durante a década dos 60, tanto no 62 como no 66 sobre todo, como non no 69, porque por problemas políticos son retrasadas, pero sí tamén despois nas do ano 71. Como digo, van ser clave as eleccións do ano 66, pero con antecedente das anteriores, do ano 62, na que as candidaturas da militancia obreira, en moitos casos militancia obreira comunista, accede a moitos xurados de empresa, enlaces, etcétera, etcétera. Eso é un aldabonazo para o réxime que se vai consolidar no ano 66. Tanto é así, o triunfo, entre comillas, desas candidaturas non oficiais, vai levar a que no ano 67 o Tribunal Supremo declare ilegal o movimento das comisións obreiras, non? Xa, desde logo, están véndolle as orellas ao lobo. En paralelo, esas comisións obreiras que van agromando por, evidentemente, nas grandes cidades de Galicia, non únicamente, en Ferrol, en Vigo, e tamén noutros lugares, van tamén adoptando forma, se estabilizan e van a configurar un movimento primeiro español e despois un movimento galego. Do ano 67, o mesmo ano no que se declaran ilegais as comisións obreiras, ten lugar a primeira Asamblea Xeral das Comisións Obreiras de España e un ano despois, tamén o ano do 68, o ano do movimento estudiantil, ten lugar a primeira reunión nacional das Comisións Obreiras de Galicia. E insisto no de nacional porque o factor nacional vai ter moita importancia tamén aquí en Galicia. Ben, tanto as comisións obreiras que van configurándose a pesar da represión como xa un movimento estable, van a elaborar bastantes documentos de carácter teórico dicindo que hai que acabar co franquismo, hai que conseguir as liberdades e a estrategia é a folga xeral, primeiro dun sector ou de unha cidade, para que se vaya extendendo por todo o territorio como unha mancha de aceite, non? Unha expresión que vai ser, que vai facer éxito tamén. Ben, estamos nun momento conflictivo, o réxime, sempre se vai dicir que Franco morre na cama, é certo, pero a sociedade é unha parte importante da sociedade, e aí o movimento obreiro é unha clave, se moviliza. Vai sufrir a represión na segunda mitade dos anos 60, e ten a capacidade, e falo sobre todo das comisións obreiras, de rexenerar a militancia, rexenerar, hai caídas, van á cadea moitos militantes, pero o propio movimento é capaz de conseguir novos cadros. Insisto que o réxime ten, non sei se medo, pero está expectante ante o que está pasando, e a proba é que en 1969 aparece, hai un novo goberno, que é o chamado goberno unicolor, coa presenza xa de Carrero Blanco, que en breve se vai convertir en presidente do goberno. Carrero Blanco, do que hai historiadores que din que tiña unha visión paranoica da vida política, todo o único que veía era a subversión, ao mellor non estaba desenfocado, e é un personaxe dunha línea dura, que incluso desenterra o discurso non xa da guerra civil, sino desenterra o discurso da guerra de liberación, da guerra de liberación contra, evidentemente, contra o comunismo. Non esquezamos que 3 días antes do 10 de marzo, día 7, hai un discurso de Carrero Blanco, daquela xa presidente do goberno, que di literalmente estamos en unha situación de guerra e hai que actuar con moral de guerra, ¿no? 3 días antes dos sucesos do 10 de marzo. Ben, ano 71, novas eleccións, novas eleccións xerais, perdón, xerais, novas eleccións sindicais, a pesar da represión en Galicia, As candidaturas das Comisións Obreiras, por moita ilegalidade, colocan as moitos dos seus militantes, e a preocupación do réxime sigue vixente. Hai un coñecido informe do Ministerio de Traballo do ano 71 que fala do perigo que supón as Comisións Obreiras e o Partido Comunista. Cita textualmente o que está pasando en Ferrol e concretamente en Bazán. Estamos no ano 71, meses antes dos sucesos do 10 de marzo. Ese informe dá ordes aos gobernadores civís, aos delegados de traballo, ao sindicato vertical, de poñer todos os trámites posibles, todos os impedimentos posibles, perdón, para dificultar a negociación colectiva. Porque en Ferrol, e xa vou ir acabando, en Ferrol e concretamente en Bazán, o xurado de empresa está copado por militantes das Comisións Obreiras, moitos deles de doble militancia do Partido Comunista, e van denunciar o convenio colectivo que había que renovar, e van pedir un convenio de factoría. Vale, bueno, sobre esta cuestión, eu creo que hai bastante... O sindicalismo nacionalista considera que esa reivindicación dun convenio de factoría é a súa orixe. Bueno, cada quen utiliza a historia como quere e alucina como quere, non? Evidentemente nada ten que ver, pero bueno, é unha situación que está aí. A resposta do réxime, e aí tamén está, e novamente aparece Martín Villa, daquela cargo importante no sindicato vertical, que dificulta todo tipo de negociación, parece ser. Os acontecimentos se van acelerando, entramos no ano 72 e o día hai constantes movilizacións na empresa Bazán, o día 9 a policía desaloxa a factoría e o día 10 se produce a manifestación por todo o mundo coñecido, no que outra vez a represión acaba neste caso con dúas persoas mortas e decenas de traballadores feridos. Hai que decir que, bueno, é un aldabonazo, a noticia sae na prensa española, bueno, galega, por suposto, na prensa tendo en conta que temos unha prensa controlada, na prensa madrileña, na prensa barcelonesa e na prensa europea. Temos que ter en conta que en Ferrol hai dous mortos, pero o réxime está adoptando desde hai meses unha postura de unha actitude realmente violenta ante o movimento obreiro, proba de que está preocupado. Non hai que esquecer que en xullo do 70 hai tres mortos, tres obreiros mortos da construcción en Granada, xullo do 70, en setembro do 71 hai un morto da construcción, Pedro Patiño, en Madrid, o mes seguinte hai outro morto na SEAT de Barcelona, e meses despois hai dous mortos en Ferrol. Ben, hasta aí os acontecementos de marzo. A represión continúa, hai un consello de guerra aberto e hai un proceso no top, o famoso proceso dos 23, que, bueno, se perdurará no tempo. Ferrol queda paralizada durante bastante tempo, os informes incluso do Ministerio de Asuntos Exteriores británicos din que cidade unha, non sei exactamente como dice, unha cidade controlada durante horas polo movimento obreiro. Ben, finalmente, a represión vai adiante, aos traballadores non lles quedará máis remedio que volver ás factorías, non esquezamos que hai que unha empresa militarizada, e o testigo vai pasar, non vai pasar despois ao movimento obreiro de Vigo, meses despois, donde se vai provocar vai haber unha folga que dura varias semanas, non? Pola miña parte, creo que fun disciplinado, Sí, no, un fin, teño tempo. Bueno, vale, pois, comezaba falando do contexto de dictadura, e estamos en 2022, evidentemente, nada é igual, aquelo é historia, afortunadamente. A situación respecto ao mundo sindical tampouco ten nada que ver, os axentes sociais, os sindicatos están recoñecidos de forma constitucional, son parte fundamental do diálogo social, acabamos de ver. uns acordos importantes con respecto á reforma laboral. Durante estes non sei cantos anos, desde o ano 78 ou desde a morte de Franco, o mundo sindical, non solamente comisións, actuaron, creo que como o seu papel foi fundamental para desenvolver determinados dereitos sociais, no? Creo que foi fundamental. Como digo, nada ten que ver a situación actual coa pasada, cos actos do 72. Sin embargo, empezan a escoitarse, no agora, xa desde hai tempo, pois hai discursos profundamente antisindicais, e, bueno, a situación política tampouco é moi non é moi apetecible, non? Non hai que dar por nada por asentado, desde logo, hai pasos atrás, parece ser que quizáis ou comentarios políticos ou declaracións políticas que hai 4 ou 5 anos serían imposibles de aceptar e hoxe se están normalizando, non? Nada máis. Muchas gracias, Víctor. Ten a palabra Suso. Moi ben. Estupendo. Me acabo de enterar agora mesmo de que a CIG plantexa que o convenio de factoría é clave para determinar como o interior é importante non o exterior. Eu quero aclarar, non, aínda que sabedes que non son de Bazán, pero sei que se optou pola vía do convenio de empresa, é que, claro, como decía e explicou moi ben Víctor, o xurado de empresa de Bazán maioritariamente estaba tomado por Comisións Obreiras. Sin embargo, en Cartaxena e en Cádiz eran xurados de empresa tomados polo vertical. E claro, ocurría que a forza máis importante dos traballadores estaba na Bazán, pero chegaban a negociar en Madrid, cando lles chegaban a gana firmaban os convenios e Bazán non podía dicir nada. E claro, ante esa situación, é lóxico, cando non tes o apoio en Cádiz nin Cartaxena, é lóxico que te plantees a vía dun convenio de empresa, como se planteou. Insisto neste tema porque eu creo que é un tema importante para non velo desde o punto de vista nacionalista, sino desde o punto de vista de que se plantee un convenio de empresa para mellorar a situación dos traballadores e para loitar tamén contra a dictadura nunha situación que Ferrol estaba en mellores condicións. Bueno, sobre isto, eu vou pa non enrollarme, senón sabedes a tendencia dos secretarios xerais a falar, vou a ler para non pasarme do tempo, non? E dicir, aínda que vou falar do 10 de marzo, pero unha pincelada de nada, decir cousas que algún elemento da exposición que fixo o compañeiro Víctor e aportar algún elemento máis que eu creo que tamén é importante. Ben, antes de entrar nos anos que abarcan o período da transición que situamos na morte do dictador, paréceme oportuno facer mención ao acontecido en Galicia, digo en Galicia, no ano 72, pola importancia que ten o movimento para o movimento sindical galego e para a loita contra a dictadura franquista. Pero antes digamos que o PC, a forza hexemónica da oposición ao franquismo, plantexa a partir do ano 1948 unha nova estrategia de oposición á dictadura que consiste en procurar derrotar a esa dictadura por vías democráticas e pacíficas. Recordemos que anteriormente estaba todo o tema da guerrilla, etc., etc. A non intervir os aliados que ganaron a guerra na dictadura franquista, pois claro, cambia a estrategia do PC hacia, insisto, buscar vías pacíficas para derrotar a esa dictadura. E para ello plantea a necesidade de facer unha folga nacional política. Esta nova vía da folga nacional política convertía a clase obreira no bloque social hexemónico na loita polas libertades. E para elo, o Partido Comunista tiña que organizarse nas fábricas e utilizar todas as posibilidades legais que permitiran propoñer as reivindicacións dos traballadores en cada momento. Neste sentido, o PC, como ben decía Víctor, plantexa presentarse ás eleccións sindicais para penetrar no sindicato vertical e conseguir que o maior número de enlaces sindicales estén nas mans dos militantes ou en mans de traballadores honestos e combativos. Ao mesmo tempo, nas fábricas se elixen comisións encargadas de defender as reivindicacións dentro de patronal que máis adiante convértese en órganos permanentes. Desa actividade nacerían as comisións obreiras como movimento sindical a mediados dos anos 60, o que permite unha maior capacidade de mobilización. Mais adiante, ao mesmo tempo, o PC inicia un proceso de penetración nas universidades, asociacións culturais, cineclubes, movimento veciñal, movimento feminista, coa creación do movimento democrático de mulleres, etc. O obxectivo é obvio, conseguir penetrar en todos os ámbitos da sociedade para poder realizar, cando sexa posible, a folga nacional política que derrote a dictadura. O resultado desas actividades fan que no ano 72, sobre todo nas grandes fábricas de Galicia, estén moi implantadas as comisións obreiras. Ben, e aquí entro no 10 de marzo, pero vou a pasar porque está claro que isto xa conocemos o que pasou. Pero tamén no ano 72, que é moi importante, ocorreu en Vigo unha folga xeral de 15 días, que non é pouca cousa, e que eu espero, me supoño que o Sindicato Nacional tamén abordará o tema de setembro de Vigo exactamente igual que se está abordando o tema hoxe do 10 de marzo. Polo tanto, temos que decir que no 72 Galicia está xugando un papel da vanguardia dentro do que é o movimento obreiro e tamén as universidades, porque efectivamente os universitarios, si en algúns casos é a clase obreira quen se solidariza cos universitarios, neste caso son os universitarios os que se solidarizan con os traballadores. En fin, o que é importante, insisto, reflectir é esa situación, ese papel que xugou o movimento obreiro galego nese ano 72. Ben, e isto ven a conto o do 10 de marzo e o setembro de Vigo, porque véndesenos o proceso de transición da dictadura á democracia como algo doado por un rei hoxe fuxido, e os acordos dos políticos do réximen e da oposición. E nada máis lonxe da realidade. A consecución da democracia é consecuencia das cada vez maiores mobilizacións dos traballadores, dos universitarios, do mundo da cultura, do movimento veciñal, das mulleres, das organizacións católicas de base, etc. É a consecuencia da mobilización dos partidos da oposición ao réximen e da mobilización, por tanto, dunha boa, moi boa parte dos traballadores e da cidadanía. Como se sabe, os anos de transición, que se sitúan a partir da morte do dictador, coinciden cunha crise económica realmente alarmante que ten a súa orixe na chamada crise do petróleo do ano 73. As consecuencias conlevan múltiples expedientes de crises e peches de empresas, un incremento do desemprego que non cesa, inflacións anuais do 20% que chegan ao 26 no ano 78, conxelacións salariais, devaluación da peseta, Evasión de capitais, etc. A conflitividade nesta situación en Galicia e no Estado aumenta considerablemente. Como exemplo, as 3.156 folgas do ano 1935 no Estado pasan a ser 40.179 no 76. As cifras de folguistas pasan de 650.000 no 75 a 2,5 millóns no 76. Neste ano, hai que dicilo, son patriota, Astano é a empresa con máis horas de paro do Estado. En fin, é obvio que a loita dos traballadores galegos e outros sectores da sociedade nega a opinión dos que, aínda hoxe, creen que en Galicia non houbo unha firme e decidida oposición ao franquismo. No plano político, hai que resaltar que en xuño do 74 constitúese a Xunta Democrática, na que participan o PC, Partido Socialista Popular, Partido do Traballo, Comisións Obreiras e diversas personalidades independentes. En xuño do 75 constitúese a Plataforma de Converxencia Democrática, na que están o PSOE, Movimento Comunista, o RT, Partido Carlista, Esquerda Democrática e a UGT. En abril do 76 conflúen as dúas plataformas constituindo a chamada Plata Xunta e en Galicia a Táboa Democrática Galega. As mobilizacións políticas, a partir de ese agrupamento das forzas políticas, as mobilizacións políticas en demanda de amnistía e as libertades democráticas multiplícanse nos anos da transición. A súa vez, o rei Xan Carlos mantén como presidente do goberno ao recalcitrante franquista Carlos Arias Navarro, cuyo obxectivo, por suposto, non era avanzar nas libertades democráticas. Neste entorno político increméntanse os atentados terroristas, os asasinatos de traballadores e estudantes pola policía e bandas fascistas que participan pacíficamente en manifestacións e que teñen o seu punto álxido nos asasinatos dos avogados laboralistas de Comisións e UPC en Atocha, o que provoca que centos de miles de persoas se manifesten en Madrid. Por outra banda, o ruído de sable dos militares franquistas, opostos a calquera mudanza, provocaba un ambiente extremadamente tenso que os gobernos do franquista Arias Navarro non tiña a menor intención de resolver. Mais ben ao contrario, o 3 de marzo do 76, a policía franquista asasina vilmente a cinco traballadores metalúrxicos en Vitoria cando celebraban unha asamblea nunha iglesia para analizar o seu conflito laboral. Velaí como o goberno Arias, o franquismo seguía en pleno vigor. Unha vez máis, a policía reprimía salvaxemente aos traballadores que loitaban por conseguir un convenio xusto. Neste contexto de crecemento das mobilizacións laborais e políticas, no ano 75 acontece un feito moi relevante para os traballadores. Celébranse as que ían ser as derradeiras eleccións sindicais no sindicato vertical. Nestas eleccións, Comisións presenta nos centros de traballo as chamadas candidaturas unitarias que ían obter en Galicia e no Estado uns resultados que permitían controlar sectores tan importantes como o metal, vidro e cerámica, textil, químicas, transportes, etc. etc. Comisións gobernábamos importantes unións de técnicos e traballadores dentro do sindicato vertical que permitíanos por primeira vez negociar os convenios provinciais e, por tanto, chegar ás pequenas e medianas empresas. Isto facilita mobilizar e, como consecuencia, mellorar as condicións salariais e sociais dos miles de traballadores afectados. e sumalos á loita polas libertades políticas. Por primeira vez no franquismo hai folgas nos convenios provinciais do metal, construcción, madeira, comercio, etc. Algunhas ben longas. E eu me lembro, porque tamén participei bastante nesta, no ano 78 a folga do metal da Coruña durou 48 días e rematamos un acordo o día de Reis no goberno civil. Ben, e igual que no metal houbo esas folgas tan bastante largas, tamén na construcción houbo folgas non de 48 días, sí, pero de 15 días, 12 días, etc., etc. É dicir que e xa non eran as grandes factorías, eran xa sectores de eso, da construcción, do pequeno metal e todo isto, non? Ben, o nivel de conciencia dos traballadores nese ano, no 76, permite xa facer reivindicacións moito máis políticas. E nese sentido, permitídeme que conte a miña experiencia en Astano neses anos. O programa electoral que presentamos ás eleccións do ano 75 reivindicaba, ademais dos aspectos salariais e sociais, a readmisión dos despedidos do ano 74, o dereito de reunión sin máis requisito que a vontade dos traballadores, a liberdade sindical e o dereito de folga, amnistía para todos os traballadores detidos por motivos laborais ou políticos e a absolución dos compañeiros inmersos no proceso dos 23. No convenio que negociamos ese ano 75, despois de varios días de folga, chegamos a un bo acordo salarial e social, pero a empresa negouse a readmisión dos despedidos. Ante esta non readmisión, o xurado de empresa fixemos un referéndum no que propoñíamos o rexeitamento do pactado e deixar que o delegado de Traballo da Coruña emitira unha norma de obrigado cumprimento. O nivel de conciencia dos traballadores quedou evidente. En torno ao 90% rexeitaron o acordo a pesar do risco de que o delegado de Traballo poidera recortar todo o que tiñamos pactado. Cousa que afortunadamente non sucedeu. No ano seguinte, 76, aínda que xa na norma tiñamos reguladas as condicións salariais, decidimos en asamblea, diante da loita xeneralizada no Estado contra a conxelación salarial, presentar unha táboa reivindicativa co punto central na readmisión dos despedidos, ademais de diversos puntos sociais. A negativa da empresa a negociar e as sancións aos traballadores provocou unha folga de 21 días no mes de marzo, coincidindo, por certo, con os compañeros de Vitoria, e a que se sumaron a esta folga tamén os compañeiros das compañías auxiliares. En total éramos uns 10.000 traballadores. Ao final, hai un acordo refrendado en asamblea no que conseguimos a readmisión de dous despedidos, os tres restantes intégranse 3 meses despois coa amnistía do goberno Suárez, facer fixos os eventuais o 100% do salario real en caso de enfermidade e accidente, a ampliación dos comités de seguridade e hixiene e a readmisión dos 1.500 compañeiros despedidos das compañías auxiliares como consecuencia do conflito. En fin, a chegada do goberno Suárez o 5 de xullo do 76 acelera contactos e acordos cos partidos da oposición e a adopción de medidas que desmantelan as institucións franquistas. Decreta a lei de amnistía, a legalización de partidos e sindicatos e a convocatoria das primeiras eleccións o 15 de xuño do 77. O Congreso elexido, de feito constituinte, elabora a Constitución que se aproba en referéndum o 6 de xuño do 78. Con todo, a situación política continúa a ser inestable e unha minoría de militares e civis franquistas fracasa nunha tentativa de golpe de Estado do 23 de febreiro do 1981. Pódese dicir que a democracia non está consolidada ata a vitoria do PSOE por amplia maioría nas eleccións do ano 82. Como reflexión final da transición, é obvio que a oposición política ao franquismo non fomos quen de materializar a folga nacional política que levara á ruptura democrática co franquismo. Consecuencia, penso eu, da debilidade da oposición ao franquismo en todo o período da dictadura, coa excepción do Partido Comunista e de Comisións Obreiras. Por iso, tendo en conta unha correlación de forzas que existía naquel momento, creo eu que a consecución da democracia ou a vía democrática que conseguimos foi o que puidemos conseguir, foi o que podemos conseguir. Do mesmo xeito, e isto é moi importante, hai que afirmar que o franquismo non puido continuar unha vez morto o dictador, froito das mobilizacións dos traballadores e da ciudadanía. O feito, por tanto, fundamental foi o establecemento dun sistema político democrático, pero tamén reconozcamos que houbo aspectos negativos. Entre eles, non poder xulgar os crimes contra a humanidade cometidos polo franquismo e a depuración dos chamados aparellos do Estado, policía, exército, xustiza, etc. Houbo que aceptar a monarquía emanada do franquismo sin previa consulta ao pobo e non se recuperou a memoria e a dignificación das decenas de miles de republicanos asasinados que aínda hoxe permanecen en miles de fosas ao longo do Estado. España temos a triste marca de ser o segundo país do mundo en persoas desaparecidas. E o peor é que 43 anos despois da Constitución teñamos que sufrir a vergoña de que sexa unha xuíza argentina, María Servini, quen se atreva a xulgar eses crimes. Con todo, remato insistindo, o fundamental do proceso de transición foi a derrota da dictadura e o establecemento dun sistema democrático. Grazas, Suso, por axustarte ben o tempo. Ten a palabra Meli. Bueno, bo día a todos e a todas. Decía Víctor na súa intervención que non sabía o que iba a decir porque miraba moitas canas aquí. E que vos vou a decir eu? Eu, ademais de mirar canas, miro a dous secretarios xerais confederais, a tres exsecretarios xerais do Sindicato Nacional de Galicia. Pois me dirás, Víctor, como me podo atopar eu, entonces? <laughs> Mirade, en primeiro lugar, agradecer á Fundación, evidentemente, que me permita estar hoxe aquí con todos e todas vos, pero sobre todo compartindo mesa con Víctor, con Suso e despois que estarán con nós Ignacio Fernández Toxo e Antonio Gutiérrez. Hai unha frase que a min me gusta moito, que a cito bastante, de José María Mella, que aparece nun libro noso adicado a Palmir Ros, e que dice que os de agora somos un sustrato dos que nos precederon, é dicir, bebemos da historia do sindicato, bebemos desos centos e miles de compañeiros e compañeiras entre os que vos atopades moitos de todas e todas de vos hoxe aquí. E a verdade é que este ano é un ano importante para nós, para as Comisións Obreiras. É un ano importante de conmemoración, de reivindicación, un ano no que nos acordamos daqueles acontecementos do 72, como decía Suso, xa non solo de Ferrol, sino de Vigo, do que aconteceu nas universidades con esa revolta os estudiantes sempre levan a dianteira. E queremos dende o Sindicato Nacional, evidentemente, facer ese traballo de memoria democrática en colaboración con Ferrol, en colaboración con Vigo, en colaboración coa Fundación, porque non é que sigamos lamendo nosas feridas, como digo, é que é imprescindible lembrar a historia. E, como decía ademais Víctor, unha historia que debería de formar parte das unidades didácticas de todos os coles deste país, porque é parte importante e deberían de coñecelas todos os rapaces e as rapazas nos institutos e que, bueno, pois seguimos tendo esa eiva. Sindicalismo en transición. Que papel nos toca xogar agora ás novas xeracións? Eu creo que todo está inventado, é dicir, a nós nos vai a te seguir tocando organizar a clase obreira. Temos que seguir disputando o reparto da riqueza, evidentemente, pero tamén vamos a disputar o espacio sociopolítico, porque sempre o fixemos e o vamos a seguir facendo. Miramos nos últimos tempos, ademais, e eu creo que iso nos empodera despois de todos os anos difíciles que pasamos cos gobernos da dereita, de que o sindicato, o sindicalismo, estamos poñendo no centro das políticas o factor traballo. E iso é imprescindible. Creo que todos e todas somos conscientes diso. E todas as normas que se acaban de aprobar nos últimos 2 anos nos ratifican no noso camiño e no papel que estamos xogando. E facía referencia, Víctor, ademais, ao tema da reforma laboral. Por certo, unha reforma laboral con unha aprobación, a ver como digo dun xeito elegante, un pouco en prórroga e de penalti, por decirlo así, pero que está aprobada, pero que pon de manifesto certos comportamentos que entendíamos deberían de estar superados, porque nós como sindicato temos un papel constitucional, pero que algúns partidos do arco parlamentario parece que todavía lles coce ese papel constitucional e que temos. E o mirábamos, como decíamos, con esa aprobación da reforma laboral e certos comentarios e intervencións ao respecto, e incluso minusvalorando ou intentando minusvalorar o papel que temos no ámbito do diálogo social como organización sindical de clase. E un sindicato feminista, porque é certo, todo está inventado. Temos que seguir organizando a clase obreira, temos que seguir disputando o relato, temos que seguir disputando o reparto da riqueza, pero hai cousas evidentemente que mudaron e as que o sindicato tamén se ten que adaptar. Hai novas formas do traballo e o miramos con esas normas que se acaban de aprobar, a lei Rider, a lei do teletraballo, pero estamos inmersos nun cambio de paradigma, nun cambio de modelo productivo, no que as organizacións sindicais de clase, pero sobre todo as comisións obreiras, que sempre fomos vanguarda, somos vanguarda e seguiremos sendo vanguarda, tamén nos temos que adaptar. E tamén temos que modular con varias partes e con algunha eiva que tamén hai que intentar correxir. E o falábamos, os xóvenes, moitos xóvenes non saben o que é unha organización sindical. E permitídeme a expresión, e que non temos cornos e rabo. E eu, cando estaba na Unión Comarcal de Vigo, nese convenio que tiñamos coa Universidade de Vigo para que os rapaces fixeran prácticas con nós, para que coñeceran desde dentro o traballo que facíamos, para que souberan que nun momento determinado, si elexían estar noutra parte da mesa, íbamos a ser os seus interlocutores e tiñan que saber, que coñecer de primeira man o traballo que facíamos e o papel que xogábamos. Polo tanto, por esa parte, importante. E decía, sindicato feminista. Hoxe en día, maioritariamente, a afiliación a esta organización sindical é de mulleres. É un 52%. Por primeira vez estatutariamente, e somos o primeiro sindicato que o facemos, recoñecemos nos nosos estatutos que somos o sindicato feminista. Neste último proceso, a nivel confederal, pasamos de 3 organizacións dirixidas por mulleres a 9. Que tomen nota tamén o resto dos nosos, por decirlo así, compañeiros de camiño, porque a veces se nos enche moito a todos a boca falando de feminismo, pero logo non predicamos co exemplo, eh? E o acabamos de mirar ahora con ese preacordo das conservas do que Comisións Obreiras non asinou, eh? Entonces, eses cambios tamén nós os temos que ir modulando, temos que ir adaptándonos. E eu me jacto, ademais, de que Comisións Obreiras somos vanguarda nesa adaptación a eses cambios. E decía tamén, no ámbito sociopolítico, pois por todo o que está acontecendo no país. Porque Víctor decía, os rapaces de hoxe en día non saben o que é unha ditadura. É certo, pero as novas xeracións nos sorprenden certos discursos que creíamos xa que estaban de modé, por decirlo así. O sea, e que se permita e que se naturalice e que se minusvaloren esos discursos, nos preocupa. Nos preocupa, evidentemente, cando se dice alegremente que hai que derogar todas as leyes feministas, ou que hai que derogar todas as leyes de memoria democrática, e o decía Suso, é que somos o segundo país con máis desaparecidos. E iso non se acaba. E non se trata de volver a abrir feridas como está dicindo a dereita. Non, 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 non. Se trata de reparar o daño feito e se trata de reparar os asasinatos e de reparar ese daño ás familias de milleiros de homes e mulleres deste país que todavía, como decía Suso, siguen nas cunetas. Por iso, nós temos que xogar ese papel sociopolítico, ese disputar o relato do que falamos sempre. E é verdad que moitas veces se dice calquer tempo pasado foi mellor. Pois, eu creo que no. Por moito que as cousas ahora sean difíciles, non é o mismo, evidentemente, co que viviron eles en primeira persoa naquel momento. Inda que, evidentemente, os tempos tampouco son fáciles e os acontecementos, ademais, internacionais, bueno, pois tampouco albiscan un panorama moi halagüeño. E nós, como principal organización deste país, con 976.000 afiliados e afiliadas, temos que preocuparnos diso. Porque non somos unha illa, ademais. Estamos interrelacionados. Temos que manter relacións co resto da sociedade civil. Facemos un papel imprescindible en todos os centros de traballo. Temos un contrapeso sociopolítico e ademais, salía fai pouco tamén un artigo que decía que o ideario da esquerda deste país, o ideario colectivo da esquerda deste país está en mans das Comisións Obreiras. Iso nos ten que empoderar todavía máis. Somos determinantes, somos condicionantes. Pero tamén temos os pés no chan, porque sabemos que haberá cambios, evidentemente, no eido político que nos vai a ter que facer modular certos posicionamentos. Porque ás veces non todos son camiños de rosas. Pero máis importante é disputar ese relato, contrarrestar esos discursos retrógradas que están saindo hoxe en día. E xa non me vou a referir á situación, bueno, do principal partido da dereita que hai hoxe en día, que cando, ademais, eleximos o día, pois non sabíamos evidentemente o que iba a acontecer, non só atinamos co 23F, senón que atinamos co día da voladura principal, inda que foi ao longo destos días, do principal partido da dereita e dese proceso de migración, por utilizar un término moi. moi bueno, pois, directo con nós, con Galicia, digo, ese proceso de emigración que pode sufrir o presidente da Xunta de Galicia. E que nos depara ese futuro que decía eu de seguir disputando o reparto da riqueza e seguir organizando a clase obreira, pero sobre todo seguir construindo dereitos da cidadanía? Eu creo que é a nosa responsabilidade como principal organización deste país, xa non só como principal organización sindical, sino como principal organización sociopolítica. E para rematar, nos toca outra xeración dirixir este sindicato, pero nos toca outra xeración coa compañía dos veteranos. É imprescindible que os veteranos e os que sufriron naquel momento, pois, bueno, nos últimos estertores, como solemos decir, polo que estamos evaluando ahora nos anos 72 e posteriores da ditadura, pero todo o que loitaron e pelexaron para que as novas xeracións, as que nos toca ahora a nós, teñamos unha mellor vida, nos toca seguir camiñando a todos e a todas xuntas. Cada un nos un papel, evidentemente, nas épocas nas que estamos. Pero eu me quedaría con iso, con que temos que seguir camiñando todos e todas xuntos para seguir construindo o país, para seguir conquerindo e mellorando a vida da xente e para seguir construindo os dereitos da cidadanía. Gracias. Bueno, imos ben de tempo, entón imoslle prestar ao debate 20 minutos. Entón, preguntas. Emilio. A ver, me gustaría resaltar dúas cousas importantes, sobre todo polo que poidan ter de referencias do que aconteceu, do que de alguma maneira estamos a conmemorar no 72 e aquí. Unha delas é a xuventude dos dirixentes sindicales en aquel momento. Quero dicir, a maior parte, e o señalaba Víctor, a maior parte dos traballadores e traballadoras que estaban ao frente das movilizacións que sucederon no 72, tanto no caso de Ferrol como no caso de Vigo e en outros sitios, tiñan a maioría 20 anos ou 20 e pico anos. Os que xa tiñan 30 eran dos veteranos, e se algún tiña por riba dos 40, ese xa era bueno. É dicir, esto era, e o digo porque posiblemente habrá que poñer tamén o foco nas preocupacións da xente máis nova, dos traballos máis novos a día de hoxe. Eso como primeira apunte. E un segundo apunte. Casi todas as movilizacións daquel ano, as que tuveron unha repercusión maior, se produciron en boa medida como solidaridade diante da represión. É dicir, a manifestación do 10 de marzo en Ferrol sucede porque o día anterior despiden a traballadores, a representantes sindicales. A folga de Vigo estala o día 9 despois de que en Citroën despidan a uns traballadores e representantes sindicales e provoca un incendio en toda a ciudad. Incendio en contra da represión, é dicir, o valor da solidaridade e de xuntar os brazos en contra das medidas represivas é fundamental e eu creo que tamén é un valor que posiblemente nos debe dar leccións ao futuro. Nada máis. Dices algo, Víctor. Sí, pois digo algo, sí. Gracias, Emilio. Xuventude dos líderes do 72, bueno, chamémoslle, poñamos o punto cronolóxico, eso é unha realidade obxectiva, está aí. O que habería que pensar é si o posterior relevo de líderes non se prolongou demasiado no tempo. O cal é un feito obxectivo, non é ningunha crítica. É xente de que o sodes xente con unha militancia moi longa. Entón, é así, o digo con todo o respeto, non? Vamos, pero claro, o relevo mellor non é tan fácil, vale? E a xente que entra como relevo, o mellor tampouco é da mesma idade que foi nos... Nada se pode comparar, non? Pero é un elemento a ter en conta, é unha realidade que está aí, non? E respecto da solidaridade, creo que tes toda a razón, non? As folgas de solidaridade, pois en calquera sector, non únicamente no mundo obreiro, sino na universidade. Eu creo que ese factor hoxe en día está perdido. Está perdido. O que non sei é por qué, nin cal é a solución, non? No, a ver, sobre a edade é obvio que entramos nunha nova xeración, tanto en Astano como Azán, como en Vulcano, como en Barreras, de xente nova. Bueno, Toxo era o máis novo, tiña 18 anos. Eu xa era un pouco máis carroza, tiña 28 anos, no ano 72, pero éramos unha xeración nova, o cual non quere dicir que os veteranos do Partido Comunista, que foron os que a nós, rapaces, nos meteron no Partido Comunista e en todo este tipo de líos. Pero despois, claro, pola edade, a nós nos correspondía xugar o papel que ao final xugamos na Bazán e en Astano, en todo canto sitio hai, non? É lei de vida, vamos. Máis preguntas? Non sei quen eres, é que a mascareta é moi difícil. Paco. Bueno, cando escoito algo así de historia sempre fago un paralelismo, non sei se Víctor estará de acordo un pouco as biografías personales que se van facendo a un cando vas crecendo según o que a vida te levou, e tamén a biografía de historia dunha organización que tamén va marcando un carácter, non? Entón, nos marcamos. Cando veo a historia de comisións, a mí me sale unha palabra sempre, colectivo. Nós estamos de acordo que loitamos nos centros de traballo, nos temos que ir adaptando ás novas organizacións, porque é o papel dos sindicatos. Pero despois, cando veo a historia, sempre me vai na cabeza a palabra colectivo. Nós, cando traballamos, é para todos. Cando estamos apoiando as libertades civiles, é para toda a cidadanía, os dereitos sociales, non? Entón, creo que esa é a loita fundamental sempre do sindicato. E antes, cando loitábamos contra unha dictadura, evidentemente, os que loitaban naquela, eu era moi novo todavía, pois estaban lutando por un dereito colectivo de toda a cidadanía. Entón, ahora, pois eu creo que esa é a razón principal do espacio sociopolítico do sindicato. E a veces se falaba ahora da falta de solidaridade, non? Ahora, por exemplo, temos un problema moi grande na sociedade da individualidade. Parece que a individualidade, por lo menos na sociedade occidental, está supervalorada. Estamos sempre vendo pa nós o individual e a veces parece que non vemos o colectivo que nos une, que é polo menos tan importante como o individual ou máis, non? Entón eu penso que ese é o papel que quizá ten que xogar sempre para o futuro, o sindicato en transición, pero sempre vendo un sindicato para a colectividade, un sindicato que ten que coxer con as ferramentas, a veces co diálogo social e a veces con movilización na calle ou rompendo o ordenamento xurídico, porque non, según o que proceda, non? Pero sempre con ese matiz, non? Esta é unha organización que naceu para aumentar os dereitos da colectividade e ten que seguir sendo así. Penso, cando veo a nosa historia, é o que máis me enorgullece. Entón, creo que esa faceta sempre temos que, non sei se é a loita contra a individualidade, creo que estamos un pouco neso, non? Somos que chegan as persoas traballadoras pensando no mío, na fillo fatal, despois me vou. Bueno, tamén habrá que adaptarse, pero o sindicato creo que aí sí que ten que manter o que naceu, o que conformou ao principio, o que temos que seguir entre todos nós, dirixentes no ideario colectivo das comisións mantendo. Gracias. Paco, totalmente de acordo, e de feito na miña intervención decía iso, que nós temos que seguir construindo dereitos de cidadanía, o sea, pensando no colectivo e ademais no ámbito sociopolítico tamén o facía explícitamente referencia no eido de decir de que somos o ideario colectivo da esquerda. Eu creo que aí non hai dúbida ningunha e, ademais, todas as medidas que se levan adoptando ata o de agora, sin ir máis lonxe, a última reforma laboral, evidentemente, está pensando no colectivo e, ademais, nos colectivos máis vulnerables. Hai unha eiva que decía tamén Víctor e que decías ti, que é certo, o sea, durante moitos anos ese discurso neoliberal individualista de tú te puedes hacer tu vida, tú te salvas a ti mismo, sálvese quien pueda, bueno, pois foi calando e de aí a parte tamén do sindicato de ideoloxización que temos que facer de esa concienciación social, como sempre decimos, esa conciencia colectiva que ten esta organización e que ten que seguir facendo de traballo permanente a futuro e que irá ligado, evidentemente, ás outras partes da actuación do sindicato. Totalmente de acordo. No, este é un tema moi longo, por suposto, non? Pero polo que decía Meli, a ver, hoxe estamos dentro dunhas políticas neoliberais e xa levamos bastantes anos. Antes, na nosa época, por eso cando a veces decimos cando é máis difícil ou máis fácil loitar, non? Sempre é moi complicado dar verdades absolutas, non? Porque na nosa época as ideas hexemónicas no mundo eran as ideas da esquerda. Sanidade pública, educación pública, salarios dignos, libertades, por suposto, democráticas. Nosotros, claro, non puidemos disfrutar deso porque estábamos nunha dictadura, pero si o disfrutaban en Europa adiante, non? Entón, digamos que esa hexemonía das ideas de esquerda facían que ese sentimento se transmitira a toda a población. Se transmitira a toda a población. Hoxe estamos nun neoliberalismo atroz, con un individualismo atroz que se leva a todos os contextos. E por poñer un exemplo moi breve que non me quero estender, é dicir, mentras nese período anterior os contratos eran indefinidos, salvo os que foran de verdad temporais, con neoliberalismo pasou ao revés. Os contratos pasan a ser temporais, e os indefinidos os menos. E esa situación, nos guste ou non nos guste, pon ao traballador cun contrato temporal nunha situación donde non pode exixir os seus dereitos. O sea, non pode, a súa dignidade como persona non lle permite reivindicar que se cumplan os seus dereitos laborais. Porque se os exixe, inmediatamente ou non lle renovan o contrato ou despiden. E iso é así, e iso, por eso a veces, eu escoito a bastantes personas decir se os sindicatos ou se están desmobilizados ou non están desmobilizados. E claro, e un pensa, sí, pero é que é máis difícil, claro, cando os traballadores teñen un contrato indefinido, se mobilizan cando teñen contratos precarios e ademais na empresa, en moitas empresas a maioría teñen contratos precarios, a mobilización xa non é tan fácil. Eu espero que con a mala reforma laboral que se acaba de aprobar, esperemos que se acabe con ese cáncer e con esa lacra que significa a precariedade no traballo ou a temporalidade, e que consigamos cambiar o decurso da historia. Tamén digo unha cousa, e xa termino de verdad. Creo que o sindicato todos cometimos un erro, todos, desde Marcelino Camacho, pasando por Antonio Gutiérrez, Toxo, por min e por todos. E facemos unha formación boa aos delegados sindicais. É boa. Pero nos esquecemos de analizar, digamos, a política. Non a política partidista, sino estas cousas. Como inciden a situación da vida e do mundo, como inciden na clase traballadora. E eu creo que aí Sí que tiñamos que dar un xiro á formación sindical e centrarnos en estas cousas. Centrarnos, porque é importante si queremos rachar coa insolidaridade que hai por descoñecemento, por que a vida te obliga a buscarte a vida como sea, etc. Sabes? E eu creo que deberíamos dar esa batalla. É difícil, pero había que darla. Gracias, Xurxo. Honorio. Yo quería, un poco en la línea de lo que Paco había comentado, realmente las conquistas universales que tenemos son conquistas que ha hecho la clase obrera, como tal, la clase trabajadora como tal, ¿no? Es decir, la sanidad pública, la educación pública, los salarios mínimos, son conquistas que se han generalizado al conjunto del resto de la sociedad y que son las únicas frente a otras luchas que han sido mucho más parciales y mucho más... Y en el momento actual, yo creo que la clase obrera está enfrentada a una contradicción fundamental, que es que la dinámica en la que vivimos sitúa un problema central, que es el de la emergencia medioambiental, que contradice el mantenimiento de puestos de trabajo, de situaciones particulares determinadas, ¿no? Y, en segundo lugar, a la dinámica de la globalización no se puede responder con respuestas identitarias, localizadas, particulares, etc. Realmente son problemas que entendemos como los problemas globales y generales a los que nos enfrentamos hoy, o son cosas que no sabemos cómo manejar porque nos pasan, ¿no? Pasan por encima de nosotros. Entonces, a mí me parece que el trabajo en el desarrollo del internacionalismo y en el desarrollo de esta conciencia global, ante el reto global, el único reto global que tenemos, me parece que son centrales y que yo creo que la organización debería asumir como prioritario. Gracias pola túa reflexión. Sí. Solo unha cousa ao respecto que dices, Honorio. Hai unha máxima no sindicato ahora que eu decía unha parte da frase que es disputar el relato e a outra é liderar o cambio. É dicir, todo este cambio de paradigma, evidentemente, no que estamos metido co tema medioambiental, que ao mesmo tempo en certos sectores se contrapón o tema de os postos de a defensa dos postos de traballo, que a nosa premisa básica está interiorizado na organización, eh? É dicir, é un tema que se analiza en profundidade, con propostas, ademais, bueno, como sempre facemos, ademais, dende as comisións obreiras, como digo, non son propostas baleiras, sempre están medidas, argumentadas, de peso, sabes? E nese caso, esta organización, co reto que supón, xa non só para nós, sino para toda a sociedade, igual que no seu momento foi a revolución industrial, por certo, agora estamos noutro tipo de revolución, que tamén introduce certos elementos, bueno, que poden distorsionar, por decirlo así, no ámbito do mundo do traballo, pero que é un tema que está interiorizado, que está totalmente introducido no relato, por decirlo así, na organización, e que, bueno, que por resumir, a grandes rasgos, porque sería un tema moito máis longo, que sería eso que che digo de disputar o relato e liderar o cambio. Moi ben, quedan 3 minutos Eu quería... Ah, ben. Ídeme permitir... A ver, Vou facer... Nacín en 1972, vou facer 50 anos ahora en marzo, non o 10, sino o 28, que día da Reconquista de Vigo, o sea que unha data como a outra, pois amarga un pouco o camiño. Levo 20 anos sendo delegado sindical de Comisións Obreiras, 19 deles estando nalgunha estrutura da organización. Sigo aprendendo, realmente sigo aprendendo. Na realidade do día a día xa te levantas sabendo que vas a ter algún... Estas xornadas son anecdóticas, están moi ben, pero cando o teu traballo diario normalmente é a ver que problema vou ter hoxe, ou que problema vou ter hoxe. E non estamos, estamos continuamente rodeados de problemas e intentando solucionar. Entón, como sindicato eu entendo que somos fundamentais, que a nosa historia a descoñecen moitos dos nosos afiliados, incluso dos traballadores, e é un tema que deberíamos de dedicarlle tempo, porque estamos aquí gracias ao que fomos no pasado. A sociedade actual é diferente, é diferente. Claro que a opresión xenera unha reacción, pero é que ahora non temos a policía enfrente dando porrazos, ahora a forma de opresión veñen de outra maneira e é máis difícil de buscar a solidaridade para ser capaces de confrontar, non? Pero en eso seguimos e seguimos traballando. É certo tamén que traballamos para todo o mundo, traballamos para todo o conxunto, xa non dos traballadores, sino da sociedade, e os afiliados son os que son. E agora vai un pouco por alí a miña un pouco debate, non? Non sei, pregunta, debate, porque teño entendido que o sindicato vertical tiña a obligatoriedade da afiliación. Claro, nós como Comisións Obreiras, todo o que fora obligatorio e que partira daquela base da dictadura, pois entendíamos que tiñamos que ter a libertade de poder estar afiliados. Pero claro, se pensaba eso porque todos entendíamos que cando houbera esa libertade, os traballadores se afiliarían ao sindicato. A realidade hoxe en día é que só un 15% da población traballadora activa está afiliada. Eso significa que pasa co 85% restante. Porque ao final, hai que terlo claro, a capacidade de chegar ás empresas, a capacidade de chegar aos traballadores, a capacidade de facer solidaridade e solventar problemas pasa por tener infraestructuras e tener un sistema potente de xestión dos problemas. Outro dato, non hai ninguén, non sobra xente para renovar o que temos. Non sei na vosa época se había moita xente que quería ser dirigente de Comisións Obreiras, pero hoxe en día xa nos temos problemas para que os traballadores e traballadoras se presenten como representantes nas súas empresas, canto menos que queiran abordar a realidade e a problemática de estar ao frente dun sindicato co todo o que conleva. Entón, bueno, esa reflexión non sei se habría que reformar o sistema, do proceso de eleccións, do tema da afiliación, pero que é certo que ao final os afiliados a Comisións Obreiras normalmente nas nosas empresas están afiliados os nosos delegados. Se os nosos delegados funcionan ben, temos afiliados. Se non funcionan ben, non temos afiliados. Moi ben. Mira, eu quería preguntarlle unha cousa a Víctor, e, bueno, porque xa saliu o tema da solidaridade con Emilio, xa saliu o tema das conquistas para a sociedade realizadas polos traballadores. E eu, Víctor, que ten moi traballado os anos 60, a historia social, etc., por que ese retraemento da sociedade civil galega máis alá da clase traballadora en este tipo de demandas tímidas sempre e retraídas? Aquí non tivemos nin relixiosos de base vaticanistas consolidados. Aquí os que primeiro fixeron unha mostra de solidaridade foron os traballadores de Vigo e de Ferrol na huelgona asturiana do 62, logo tímidamente nun movimento moi popular campesiño mataron a Guardia Civil a un labrego pola ocupación de montes para a repoboación forestal, cousas moi, moi, moi tímidas. Non sei se don Ramón Otero Pedrayo nas festas minervais protestou precisamente por ser citado aquí a cuestión do plano de desenvolvemento económico do 59 e tal, que querían desgaxar a Lugo e Ourense do polo de Galicia para levalo a Valladolid, e nas festas minervais fixo unha proclamación, ou tamén don Ramón e solidariamente cos labregos no 67 alí. Logo, tímidamente tamén chamaron os estudantes de Santiago a Julián Ariza que viñera a dar unha conferencia a Santiago, ou algún estudante que, sendo do Partido Comunista, porque detrás, bueno, a metodoloxía das cartas, carta dos galegos a tal e non sei que, pero non pasaron desa timidez, pois mismo que foi un dos desencadenantes do 68 na universidade, prohibíronlle a entrada a Rafael Pillado a dar unha conferencia negándolle un aula, porque non tiña a clase suficiente un traballador de Ferrol, da Bazán, a entrar á universidade. Un elemento. É que chove moito aquí, entón. Pode ser, pode ser. Pode no? ser. Bueno, eu creo que tampouco hai que fustigarse, no? No, pero vamos, Primeiro, bueno, Suso dixo que o 72 foi un aldabonazo, Galicia está aí, eso é así, no? Galicia está en todas as portadas da prensa, vale. Non sempre foi así, pero ese ano desde logo sí que foi así. E despois habría que ver cales son esas puntas de lanza. É dicir, que, bueno, pois evidentemente Barcelona, Madrid, pero supoño que en Cáceres tampouco andan moi cun movimento antifranquista moi forte. E dáme a impresión de que en Zamora tampouco, e en Guadalajara tampouco, é dicir, que hai que fixarse, no? Bueno, eu vou falar de algo que non me enrollo. Algo que ten que ver do que eu sei, non ten demasiado que ver con este motivo, este auditorio. Eu estudiei o Partido Comunista aquí en Galicia e resulta que non había comunistas por ninguna parte. Bueno, pois falo da época da República, das eleccións do Frente Popular, ano 36, a Fronte Popular admite, me parece recordar, 20 candidatos comunistas. Dous deles son de Galicia. Estamos a falar do tempo da República, por algo sería. Non se regalaban os postos. No. Por algo sería. Vale? Entón, eu creo que chove moito efectivamente, pero bueno É que non se choeu no Frente Popular. Vale, febreiro do 36, candidaturas da Fronte Popular, non ten nada que ver co que estamos falando, pero eu cando empezo a estudiar os comunistas, pero si non hai, bueno, pois estudio, e resulta que nas eleccións da Fronte Popular, que as candidaturas se pactan en Madrid, de 20 candidatos, me parece que hai en toda España, nas candidaturas da Fronte Popular, que son unitarias, hai dous que son de Galicia. Bueno, pois algo quere decir, ¿no? Porque hai moitos máis territorios que Galicia, ¿no? E 2 sobre 20 son comunistas galegos, por algo sería. O sea que o mellor tamén hai que empezar a mirar a historia de outra maneira, ¿no? Sí, pero estamos falando do período que estamos falando. Efectivamente hai uns antecedentes. Claro, sin dúbida, pero bueno. Non teño eso, non teño máis razón. Rematamos a primeira parte, un cuarto de hora volvemos aquí. En Ferrol sempre, sempre. Sí, no, es que no había para todos. Bo día. Parece ser que temos que comenzar. Ben, síntome moi honrada porque a Fundación 10 de Marzo contou comigo para presentar esta mesa de sindicalismo confederal. A verdade é que ao mesmo tempo un pouco abraiada porque con estes pesos pesados que teño aquí, pois non me tapo un pouco nerviosa. Ben, de calquera xeito, penso que estas persoas que me acompañan non necesitan moita presentación neste auditorio. Non obstante, vou facer unhas pequenas liñas que escribín aquí para presentarlos, non? En primeiro lugar, vai dirixirnos a palabra Honorio Cardoso. El, como sabedes, é catedrático de Historia, exerceu a súa profesión en institutos de Galicia, no Xermade de Santiago e no Guía de Vigo, tamén en Valencia e Salamanca. Logo, en Valencia tamén temos aí un nexo, porque eu son valenciana de nacemento. En estreita relación coa súa actividade académica, desenvolveu investigación sobre franquismo, sistema educativo e renovación pedagóxica. Estivo vinculado ata hai pouco ao Grupo de Estudos Socioeducativos Fedicaria. No ámbito político, militou en diferentes organizacións de esquerda, desenvolvendo tarefas orgánicas e de participación electoral. A súa actividade sindical estivo sempre vencellada á Comisións Obreiras do Ensino, dende as súas orixes, implicándose en tarefas de dirección nas federacións territoriais de Galicia, País Valencià ou Federación Estatal de Ensino como responsable de política educativa ou representante no Consello Escolar do Estado. Estreitamente vinculado a Galicia, foi o primeiro secretario do Sindicato Local de Ensino de Santiago. É membro da executiva do Sindicato de Ensino de Galicia a finais dos 80. Colaborou sempre coa Fundación 10 de Marzo e cantas veces se lle solicitou, aquí está, outra vez máis. Logo, intervendrá Antonio Gutiérrez Vergara, que non sei por qué tamén me unen a el vínculos dende moi lonxe, porque fomos compañeiros de facultade en Valencia, na Facultade de Ciencias, pois nos anos finais dos 60. Entón, quero dicir que tamén é un fito que, no, importante, interesante. Naceu en Orihuela, a patria chica do poeta Miguel Hernández. Estudou cunha beca no Colexio Santo Domingo da súa cidade natal e compaxinou dende neno, dende casi neno, os seus estudos con distintos traballos. E ao rematar preuniversitario se trasladou a Madrid. Ten unha estancia corta e despois é cando aparece en Valencia no ano 1967 na Facultade de Ciencias. A final de 1966 afíliase ao PC, en 1971 ao cursarse unha orden de busca e captura contra el por asociación ilícita, refúxiase en Valladolid, onde viviu clandestinamente ata ser descuberto e mándano a Melilla a facer a mili. Regresa de novo a Valladolid, onde traballa en distintas empresas. É despedido de unha empresa de alimentación, paréceme. Despois continúa e ao final en Michelin volve a ser despedido por exixir que se cumprira a ordenanza laboral. En 1976, na Asamblea de Barcelona, foi elexido para o secretariado permanente. En 1978, no primeiro Congreso Confederal de Comisións Obreiras, foi elexido secretario de Información e Publicacións. En novembro de 1987, no cuarto Congreso Confederal, reemplaza a Marcelino Camacho na Secretaría Xeral de Comisións Obreiras. Nesta época hai un acercamento entre as dúas centrais sindicais maioritarias no Estado español, ou sexa, Comisións Obreras e UXT,. E realmente hai unidade de acción e o primeiro paso desa unidade de acción foi a folga xeral do 14 de decembro de 1988 contra a política económica do goberno, que foi esa folga xeral promovida por ambas centrais. En decembro de 1991 é reelexido no quinto congreso, igualmente volve a ser reelexido no sexto congreso en 1996. En ese intre anuncia xa a súa intención de non repetir mandato. No séptimo congreso, celebrado o 15 de abril de 2000, deixa a secretaría e foi sostituído por José María Fidalgo. O 6 de outubro de 2000 lle foi otorgada a alta distinción da Generalitat Valenciana. Foi asesor da Fundación Caja Madrid hasta o 31 de marzo de 2004. Neste mesmo ano, nas eleccións xerais, concurre como candidato na lista do PSOE por Madrid, sendo elexido diputado. Abstívose en xuño de 2010 na votación sobre a reforma laboral, rompendo a disciplina de voto que votou a favor, nese caso o PSOE. É autor do libro Sindicalismo y Nuevas Realidades, publicado en 1998. E, por último, intervendrá Ignacio Fernández Toxo, a que a el me une, pois que el é ferrolá e eu son ferrolana de adopción, e xa máis que valenciana, porque realmente vivo alí 52 anos. El naceu en Ferrol e desenvolveu a súa actividade inicialmente na Liga Comunista Revolucionaria, despedido e condenado a 5 anos de prisión. En 1977 recuperou o seu empleo e foi elexido presidente do Comité Intercentros. En novembro de 1987 é elexido secretario xeral da Federación do Metal, cargo que ocupou ata 1995, cando se fusionaron Metal e Minería. Continuou sendo secretario xeral da federación resultante. De 2004 a 2008 desempeñou o cargo de secretario de Acción Sindical e Políticas Sociais da Confederación e é membro do Consello Confederal e da Comisión Executiva. En decembro de 2008 foi elexido secretario xeral no noveno Congreso, en sustitución de Fidalgo. Durante o seu mandato, Comisións Obreras posiciónase fronte á política de recortes iniciada no 2010 polo goberno de Rodríguez Zapatero. Durante ese mandato seu, pois son as folgas xerais de setembro de 2010, de marzo de 2012 e a folga xeral europea de 2012. En maio de 2011 foi elexido presidente da Confederación Europea de Sindicatos e en febreiro de 2013 foi reelexido no décimo Congreso secretario xeral. O 11 de marzo de 2017, aos 64 anos e ante a proximidade do 11 Congreso, plantexa a necesidade que a derradeira xeración xa xurdida do franquismo dé paso á xente máis nova. E xa non se presenta. Bueno, pois nada, estes compañeiros van realmente a facer as súas intervencións. Dispoñen aproximadamente de 15, 17 minutos cada un deles. Entón eu, como moderadora, pois, lles chamarei a atención se non o cumplen. Vale. Gracias. Bos días, moitas grazas por haber sido invitado a este acto que, como, bueno, no gallego de adopción, pero sí como un castelano al que se le traspasó un corazón galego, pues me produce emoción y me produce agradecimiento el haber sido invitado a esta actividad, ¿no? Bien, yo tengo como historiador que hablar fundamentalmente del periodo del final de la guerra a los años 70, que es el periodo en el que realmente lo que se produce, el conjunto del movimiento obrero y sobre todo Comisiones Obreras, una tarea de reconstruir una herencia perdida, ocultada y perseguida por la dictadura franquista y construir un legado sindical y un legado histórico que ha sido decisivo para la configuración de la España moderna, de la España actual, ¿no? Claro, en 15 minutos resumir todo esto, pues es un esfuerzo que solo puede hacerse a través de la simplificación, ¿no? Y señalando algunos puntos, sobre todo algunos años, como momentos claves de este proceso de recuperación y de construcción, de reconstrucción y de construcción del propio movimiento de Comisiones Obreras, ¿no? Hay una primera fase que es la de el tiempo posterior, inmediatamente posterior a la guerra, de una sociedad atemorizada, de unos supervivientes sindicalistas desmoralizados por la dureza de las condiciones de vida y de una represión absolutamente presente en todos los aspectos de la vida. Y aún así, frente a todo un esfuerzo histórico, no histórico, sino de construcción histórica, de construcción de la historia, en el que se margina o se oculta la importancia en esas mismas duras condiciones de la existencia de un movimiento obrero, pues va a haber unos conflictos, unas luchas esporádicas, con muchísima dificultad para darle continuidad, porque en definitiva la represión va a impedir que, salvo el continuo subterráneo en la superficie, la continuidad de las luchas sea enormemente difícil y complicada. Son luchas generadas fundamentalmente por las condiciones de hambre y miseria en la que se vive en la sociedad española del momento, en la constante pérdida del poder, del escaso poder adquisitivo que tenían las clases trabajadoras, los sectores trabajadores en estos años del franquismo, y son luchas movidas fundamentalmente por un elemento, inducidas por un elemento como es el elemento de la especulación y de la inflación que generaba, por una parte, un sistema agrario absolutamente destruido, sin capacidad para producir lo suficiente para la alimentación del conjunto de la población y distorsionado encima por la existencia de un mercado negro que hacía que realmente las condiciones de supervivencia fueran enormemente duras. Es cierto que todo el movimiento, los levantamientos, las luchas y los conflictos que se producen durante este primer periodo son luchas de respuesta, luchas de resistencia, porque también hay elementos de boicot a la producción en las propias fábricas, de resistencia a la producción. Son luchas que no están ligadas, están condicionadas por la existencia pura y dura de la dictadura, ¿no? Pero son luchas ligadas a la supervivencia, son luchas ligadas a las condiciones de vida, no son ni siquiera producidas, en algunos casos sí, por las condiciones salariales, sino es la propia dureza, la propia situación social en la que estaba introducida la sociedad española. La derrota de las potencias del eje en el año 45 va a provocar un incremento de los conflictos junto a estas condiciones materiales, pero es la tímida esperanza de que el triunfo de las democracias va a terminar incidiendo sobre la sociedad española, va a terminar incidiendo sobre el régimen franquista y va a aligerar la dureza del régimen fascista, y eso es una expectativa que genera y que impulsa los conflictos que durante el año 45 y a partir del año 45 y prácticamente los 2 años siguientes va a haber conflictos fundamentalmente en algunas empresas del País Vasco y en Cataluña. Asturias desaparece del mapa de los conflictos porque Asturias es un territorio absolutamente militarizado con la lucha y por el desarrollo del maquis, y donde la posibilidad de incidir y de incorporar a esta serie, a esta dinámica conflictiva estaba absolutamente cegada por ese tipo de situaciones. Pero va a haber conflictos y conflictos con resolución, sobre todo en la parte de Cataluña, posiblemente porque el propio empresariado es consciente de que puede producirse una reducción de la presión o de desestabilización del franquismo, y el propio empresariado en algunos de estos conflictos cede a las presiones, imbuido por esta ola, digo, por esta ilusión de que aquí se va a producir una intervención de las potencias occidentales y que esto va a ir cambiando. Lo cierto es que esa ilusión se rompe y ya en el año 1948 el Partido Comunista empieza a producir un giro táctico que no se va a materializar, pero aparte de la lucha de las guerrillas, empieza a moverse hacia una posición y hacia una autocrítica del trabajo político que se estaba desarrollando. Y señalaba que el partido tenía que adoptar los métodos de trabajo y de lucha que mejor lo permitieran, fundándose en las amplias masas, ayudas a estas, a ponerse en movimiento y a enfrentarse con la dictadura en acciones modestas, parciales, delimitadas y que después podrían convertirse en otras de mayor envergadura. Es decir, comienza a aterrizarse en la dura realidad, en las condiciones de realidad en las que se mueve. Son años después del 47 de fuerte represión y el año 1951 va a ser un año clave en la nueva etapa en la que se entra tanto a nivel de la política económica del franquismo como de la respuesta que el naciente movimiento obrero va a producir. En primer lugar, en 1951 el sueño autárquico se rompe, es decir, no es posible, y sobre todo con el triunfo de la derrota de las potencias del eje, empieza a ser asumido, más allá de la retórica falangista, empieza a ser asumido por las élites económicas y por las élites y parte de las élites políticas, y el atasco que se produce pues va a generar una respuesta por parte de los sectores mínimamente industrializados en la sociedad española, a pesar de que la estructura productiva industrial sigue siendo una estructura de muy pequeñas empresas, donde lo fundamental es la disciplinación de la mano de obra y de una clase empresarial militarizada en su forma de dirigirse y de jerarquizar las relaciones de trabajo, pero sobre todo la existencia de una inflación disparada ligada a esta agricultura que es incapaz de dar respuesta a las exigencias y a las necesidades de la propia clase obrera y de las propias necesidades de industrialización que eran necesario poner en marcha, pues va a desencadenar toda una oleada de respuestas que provocan la primera primavera caliente realmente en los tiempos de la dictadura. De hecho, los conflictos que se producen en ese año 51 va a conducir a que el propio Franco se posicione y recuerde a la población que la huelga es una actividad ilegal, y no solo es una actividad ilegal, sino que es una actividad criminal y que, por tanto, ojito con lo que nos estamos planteando, ¿no? En todo caso, estos conflictos del 1951 lo que marcan, insisto, es la liquidación de la política autárquica con el gobierno que se establece, la integración del régimen franquista en los intereses económicos del desarrollo del capitalismo monopolista de Estado que empieza a producirse en estos momentos, marca también. La liquidación o la disolución o la desaparición del sindicalismo histórico, los pequeños núcleos que existían del sindicalismo histórico de la República, de los grupos cenetistas y de los sectores de la UGT, y finalmente lo que se produce es, a partir de este cambio de reflexión, fundamentalmente porque el análisis que va a realizar el Partido Comunista realmente va a ser la única propuesta razonable y realista frente a la situación política, frente a la ausencia por incomparecencia del resto de las fuerzas políticas, de las fuerzas políticas republicanas. Y a partir de ahí, pues se produce la dinamización, el dinamismo económico que van a introducir los acuerdos con los Estados Unidos, la inyección económica que produce estos acuerdos de los Estados Unidos y va a generar enfrentamientos internos dentro del régimen entre los partidarios del intervencionismo económico y los partidarios del liberalismo, de la liberalización. Bueno, podíamos seguir hablando de elementos, pero ya se desarrolla una mayor conflictividad debida fundamentalmente, digo, al despotismo y la arbitrariedad de la patronal y ligada también a los inicios del movimiento estudiantil que se va a producir en estos años, en esta segunda mitad de los años 50, y al elemento que Víctor ha señalado y que es un elemento importante, que es el de la ley de convenios del año 58, con todas las limitaciones que luego ha señalado Suso, porque realmente la ley de convenios se centraba a nivel de empresa, pero a partir de ahí, pues si no se ponían de acuerdo, ya empezaban las intervenciones y podían terminar con las normas de obligado cumplimiento que el gobierno establecía para esos sectores en conflicto, ¿no? Pero esa ley, por una parte, genera la desaparición del Estado en uno de los niveles de la producción, a nivel de la empresa, el Estado se retira, deja de intervenir y, por tanto, abre un campo de juego donde la relación de fuerzas y la acumulación de fuerzas va a ir permitiendo modificaciones, ¿no? Y por otra parte, comienza a generar experiencia en sectores cada vez más amplios de los trabajadores. Experiencia que va ligada al desarrollo de la conciencia, a la conciencia de la necesidad de organización, de una manera muy tentativa, pero es que, y esto viene un poco a cuento también de la discusión última que hemos tenido, es que no hay que confundir a los obreros con la clase obrera, bueno, a los obreros, o mejor, no se puede hablar de la clase obrera en términos sociológicos y no en términos históricos. La clase solo existe y se configura cuando hay conflicto y cuando se establece como un elemento de conflicto. Y para que se establezca como un elemento de conflicto no basta solo el ser clase obrera, sino que es necesaria, pues, unas condiciones del entorno, políticas, económicas, etcétera, que fuerzan ese proceso de aceleración de toma de conciencia del conjunto de la clase obrera, ¿no? Bueno, los años 60 son unos años clave también en lo que se puede hablar del nuevo movimiento obrero, con un año clave también, como el 51 lo había sido en la década anterior, el año clave del año 1962, que tiene una centralidad determinante en la configuración de todos los conflictos y de las propias relaciones sociales y políticas que se van a producir. En primer lugar, porque estalla una conflictividad social importante, porque los salarios habían sido congelados desde el año 59, con el asunto del primer plan de estabilización, etcétera. En segundo lugar, porque efectivamente se había producido un aumento de la productividad y una mejora económica de la que el régimen no dejaba de alardear, pero cuyos resultados no llegan al conjunto de la sociedad. Y no solo hay una conflictividad social, sino que hay un elemento también de aceleración de los conflictos políticos, tanto en el movimiento estudiantil, Por una parte, que se incorpora ya de una forma pues mucho más masiva y mucho más sistemática a la conflictividad social existente, y en segundo lugar por el contubernio, lo que el régimen llamó el contubernio de Múnich, donde se produce el encuentro de todas las fuerzas políticas de fuera de no presentes en la realidad española, y de donde se había marginado al Partido Comunista en ese giro hacia la Guerra Fría que se está produciendo en esos años y en la que se incorporan pues el resto de las fuerzas políticas en el exilio, sí, con una presencia. Pero el franquismo, en su torpeza, desarrolló una represión tan intensa sobre sectores liberales, intelectuales, por su asistencia y por su vinculación con las fuerzas que habían acudido al contubernio de Múnich, que generan pues una situación de malestar y de dificultad que, vuelvo a lo mismo, generan experiencia movilizadora, generan concienciación, generan necesidad de organización en sectores cada vez más amplios de la sociedad española. No sé cómo voy de tiempo. Bien, y en cualquier caso es el momento en que florecen, en ese periodo florecen las comisiones, ya se establece como norma y como un instrumento a la par eficaz y a la par lo suficientemente flexible, que son las comisiones obreras espontáneas que se van a producir en un montón de sectores, la comisión de la fábrica de Mieres, la comisión de los obreros despedidos tras la... Bueno, y perdón, no he citado la experiencia de la huelgona, de la huelga de Asturias en 1962, que además no solo es una huelga, es una huelga que primero se extiende territorialmente, por vez primera de una manera clara y decisiva, y segundo, se extiende intersectorialmente. Y un tercer elemento es la primera huelga en la que la presencia de las mujeres tiene un papel importantísimo, porque son las mujeres de los obreros los que realmente actúan como piquetes para impedir el acceso a las minas y bueno, siembran de maíz los accesos a las minas, también en una declaración de que los que pasen por allí son unas gallinas y son, por tanto, y es el primer momento en que realmente se produce una presencia de mujeres con una incidencia en esa historia, ¿no? Bueno, desde luego puede decirse que hasta 1962 el franquismo se mantuvo políticamente inconmovible y posiblemente inconsciente del crecimiento de las experiencias, de las movilizaciones que se iban produciendo, y es a partir de 1962 cuando comienza una doble maniobra. Por una parte, el intento de que estas comisiones que iban surgiendo pudiesen tener una integración dentro del sindicato vertical, y por otra parte una represión durísima, porque se estaban encontrando frente a una respuesta que inimaginablemente en su perfección feliz de la España les era inconcebible, ¿no? Y, sin embargo, pues tiene que responder con uno de los cambios de gobierno más importantes a lo largo de toda la dictadura, que es el gobierno del 10 de julio de 1962, que es una respuesta a todo el movimiento que se genera en el primer cuatrimestre de ese año y que además responde a la conciencia que se empieza a adquirir de que Franco no es inmortal. Franco había sufrido un accidente en una cacería que le había afectado, había explotado la escopeta y le había afectado a la mano izquierda, y entonces el propio Franco tuvo que empezar a pensar que esto no iba a durar para siempre y, por tanto, a moverse junto con los sectores que estaban intentando regular la continuidad del régimen. Y en ese gobierno, aunque hay presencia de los tres sectores presentes en todos los gobiernos de Franco, que es el de la opción regencialista de que siguiera un regente al estilo de Franco, que Es la que representa a Muñoz Grandes. Se refuerza la posición de Carrero, que es el quien representa la vía monárquico-tecnocrática, y Fraga Iribarne accede como el representante del... Pero se ha movido todo y los sectores falangistas y tradicionales quedan desbancados definitivamente en todo lo que va a ser el proceso posterior. Bien, el tránsito hacia la permanencia de la comisión obrera, las comisiones obreras como definitivas, pues se va a producir, solo una cuestión, en septiembre de 1964, con motivo del convenio para las empresas metalúrgicas que se va a producir en Madrid, y es donde realmente comienza a configurarse ya el paso de unas comisiones obreras espontáneas hacia la configuración, primero de un movimiento sindical a lo largo de todo lo, de una fuerza sindical a lo largo de la década de los 60 y su tentativa de transformación en la década de los 70 de un movimiento sociopolítico. Bueno, lamento... Definitivamente non me gusta este traballo de moderadora e de interrumpir No, pero es que es imposible. A Honorio. A verdade é que, pero o deixa, non sei, penso que perfectamente claro cando realmente as comisiones obreras dan o salto de ser comisións que se facían espontaneamente ante un conflicto para realmente convertirse ya nun movimento sociopolítico. O sexa, que nos lo deixa en bandexa para que continúe Antonio. Bueno, pues, buenos días, casi buenas tardes. Andamos con muy poco tiempo, entonces daros por expresada mi gratitud por haberme invitado a participar en este acto, por haberme invitado antes a través de Gurriarán para colaborar en una publicación que vais a hacer, ¿no? O que va a salir próximamente con motivo de este 50 aniversario, y precisamente esto lo utilizo como pretexto para, al menos, ya que a mí se me ha asignado por Gurriarán y voy a seguir sus indicaciones, ¿no?, que debo hablar del sindicalismo en transición en el periodo en el que a mí me tocó lidiar con este fardo entre el 87 y el 2000, ¿no? Pero, al menos permitidme que, utilizando esta aportación que ya se va a publicar, me refiera rápidamente a la introducción. La introducción consta, en primer lugar, de lo que yo quiero destacar aquí, sin menosprecio de nadie, ¿eh? Ese trabajo casualmente lo dedico a Sari, ¿no? A Sari Alabau. Coincidimos, como ella ha dicho, militando en la misma célula del Partido Comunista en la Facultad de Ciencias en Valencia. Nos pilló allí el estado de excepción, a ella la detuvieron y a mí tuve la suerte de que me metieron en un barco nocturno de esos que iba de Valencia a Ibiza y me libré aquel 24 de enero del 69. Pero sobre todo lo que quiero destacar, como digo en este escrito, es lo que a mí me ha evocado siempre Sari Alabau, ¿no? En aquella célula, que había, por cierto, otra compañera gallega, Margarita Sánchez, de la que hemos estado hablando hace un momento. Marga era la más combativa, Sari era la más entrañable y juiciosa, ¿no? Hablaba poco, ha dicho aquí que a ella le cuesta hablar en público, me lo decía antes de entrar. En las reuniones sus intervenciones eran contadas, pero eran igualmente esperadas, porque eran las más juiciosas, ¿no? Sari reúne dos características para mí fundamentales en la vida, ¿no? Y que suelen ir juntas, la humildad y la inteligencia. La gente inteligente suele ser humilde. Los vanidosos, los soberbios pueden parecernos listos y en el fondo son los estúpidos que harán las peores tontadas, ¿no? y los peores estragos de la vida. Entonces Sari era eso, ¿eh? Por eso era también la camarada más entrañable, la que todos admirábamos y que lamentamos que se viera a Galicia. Pero la otra cualidad suya es la mezcla de saberes. Yo pienso que de la pureza no sale nunca nada bueno. Incluso biológicamente se preserva mucho la pureza y ya no puedes ni fecundar en la vida, ¿no? Sin embargo, la auténtica sabiduría nace de la mezcla de saberes, ¿no? Entonces aquí tuvisteis la suerte de una persona que ha mezclado saberes valencianos y saberes gallegos, ¿no? Entonces, que comparta mesa con ella hoy aquí, pues para mí es de las cosas más gratificantes que me podían ocurrir, ¿no? La otra es algo que yo destaco del 10 de marzo y que lo comparo además con otros acontecimientos en la historia de Comisiones Obreras. Posiblemente algún ortodoxo de Comisiones se molestará con lo que he escrito, pero lo he escrito tras pensarlo detenidamente y pensarlo además coherente y sinceramente, ¿no? El eslogan, mira por dónde, este que habéis puesto aquí, recuperar memoria, construir futuro, yo creo que refleja muy bien también lo que ha permitido, lo que os ha permitido que el 10 de marzo sea trascendente 50 años después, siga vigente, ¿no? En mi opinión, precisamente, la memoria sirve para construir el futuro. Quien se queda anclado, en realidad lo que practica es la nostalgia, que es muy distinta, incluso enemiga de la memoria. La nostalgia mutila de la memoria aquello en lo que el nostálgico no sale bien librado, ¿no? La memoria la tenemos que construir con nuestros aciertos, nuestros errores, nuestras grandezas y nuestras miserias. Mutilar la memoria de los errores o de nuestras miserias nos lleva a equivocarnos. No construimos futuro con eso, ¿no? Por otra parte, decía nuestra secretaria general, o vuestra secretaria general actual, que efectivamente aquello de que cualquier tiempo pasado fue mejor es, en mi opinión, es una estupidez. Este es el grito de guerra de los nostálgicos. Es estúpido porque es tanto como negar el futuro. Si cualquier tiempo pasado fue mejor, resulta que lo que ha venido después ha sido peor, obviamente, ¿no? Pero además es injusto, injusto con quienes nos han precedido en la lucha, en el trabajo, en los quehaceres de la vida, ¿no? Es como si todo su esfuerzo no hubiese servido para que la humanidad hubiese progresado, ¿no? Yo creo, como nos dicen los luthiers, este grupo argentino, en fin, tan simpático, pero también, en mi opinión, tan brillantes intelectualmente, dicen que cualquier tiempo pasado fue sencillamente anterior. Frase que, por cierto, ha cogido prestada, con el permiso de los luthiers, una persona que yo admiro muchísimo, se llama Nieves Concostrina, que tiene una sección fija en la cadena SER, sobre la historia y tal, y fue en su día militante de Comisiones Obreras en Diario 16, pero ella es periodista en realidad, y que, por cierto, os recomiendo un libro que acaba de publicar, su último libro, que lo ha titulado justamente así, Cualquier tiempo pasado fue anterior, ¿no? Lo otro es, ya te digo, mutilar la memoria. Bueno, pues el 10 de marzo se mantiene vigente por una razón, no por la tragedia que sufristeis aquí en Ferrol. Desgraciadamente la historia del movimiento obrero, si está llena de algo, es de tragedias, ¿no? De acontecimientos luctuosos, de gente que ha muerto, en fin, sin cuento, ¿verdad? Solamente han permanecido aquellos acontecimientos que inteligentemente hemos sabido darle vigencia cada año, actualizarlos periódicamente, vincularlos con los retos presentes y futuros que tuviésemos en cada etapa histórica. Y el caso más emblemático de lo que estoy diciendo es precisamente el 1 de mayo. El 1 de mayo ni Dios se acuerda. Aquí se habla de los mártires de Chicago, sí, porque en Chicago mataron a 44. A 5 los ajusticiaron después, que son los que han pasado la historia como los mártires de Chicago. Pero, sin embargo, ni siquiera esos son conocidos, no ya por la mayor parte de la gente que va a las manifestaciones del 1 de mayo cada año, ¿no? Ni siquiera por los dirigentes sindicales. Sabrían el nombre de los mártires de Chicago, ¿no? Incluso yo, que los acabo de escribir, me costaría ahora mismo recordar de memoria y citar los 5, ¿no? ¿Qué ocurrió? Bueno, pues que el Congreso de París, en el año 1889, tuvo el acierto de, además de honrar a los mártires de Chicago, decir que aquella fecha, el 1 de mayo, tenía que ser una fecha para la reivindicación, ¿no?, de lo que se requería en cada momento. En aquella época era la jornada de 8 horas, ¿no? Bueno, pues esa actualización del 1 de mayo es lo que ha permitido que perviviera esa fecha, aquella jornada. Con el 10 de marzo habéis hecho lo mismo. Las Comisiones Obreras de Galicia, primero y después el Sindicato Nacional, ya en democracia, yo creo que tuvisteis la inteligencia de trabajar también con humildad, ¿no? Restaros protagonismo de tal manera que habéis conseguido que el 10 de marzo no sea el día de Comisiones Obreras de Galicia, solo. Es el día de la clase obrera galega, ¿no? que incluso obtuvieseis el reconocimiento institucional en el Parlamento gallego, ¿no? Tanto en los años a finales de los 90 como ahora en 2006, ¿no? Cosa que, por cierto, no hemos conseguido con el 1001. El 1001, fecha, en fin, por antonomasia en la historia interna de Comisiones Obreras, ciertamente es también un hito en la lucha antifranquista, pero no hemos conseguido que fuese un acontecimiento asumido allende las fronteras o los confines de Comisiones Obreras, ¿no? No es compartido por otras expresiones del movimiento obrero como sí habéis logrado en Galicia, ¿no? O sea, a mí esto me parecía importante destacarlo porque, salvando las distancias con el 1 de mayo y otras fechas mucho más, en fin, emblemáticas en la historia del movimiento obrero, pero creo que es importante resaltar esto, ¿no? Que es algo que se os debe a las comisiones de Galicia. Bueno, ya centrándome en lo que me mandó Gurri, que tengo que hacer hoy, hablar del tránsito del sindicato entre el 87 y el 2000, tratando de resumir mucho, yo creo, mi opinión, ¿no?, es que el tránsito que teníamos que hacer, el más importante de todos, era el de la división sindical, en la que estábamos más que instalados, enfangados, ¿no?, desde finales de la dictadura, a la unidad. Y no digo unidad de acción, a la unidad. Ese para mí era el vector generatriz de todos los demás tránsitos que teníamos que hacer. Si me da tiempo, veréis que para mí desde la unidad, de trabajar por la unidad, se derivó la renovación de la política de concertación social en España, que venía, en mi opinión, equivocada desde los pactos de la Moncloa. El propio reforzamiento de la autonomía sindical de los dos sindicatos, también de la UGT, que hasta ese momento tenían doble afiliación obligada entre el PSOE y la UGT, y por supuesto de Comisiones Obreras. Las nuevas formas de movilización que nos permitieron lo que es de verdad la huelga por antonomasia en democracia, que fue el 14 de diciembre del 88, y hasta la recuperación de la afiliación sindical, de la representatividad del movimiento sindical en su conjunto. Ganamos las asociaciones sindicales, Comisiones Obreras, después de muchos años, pero sobre todo lo que ganamos fue el índice de penetración de representatividad tanto de Comisiones Obreras como de UGT. Fenómeno que, por cierto, está en inflexión y sería cuestión de hacérselo mirar y de someterlo a una reflexión muy seria del sindicato. No nos bastaba con ganarle la mano por unos cuantos miles de delegados a la UGT. Lo que contabilizamos como más importante era si habíamos aumentado entre los dos sindicatos de clase y confederales el número de delegados, la participación sindical y la penetración de los dos sindicatos en los centros de trabajo, ¿vale? Y finalmente, también como consecuencia de ese vector generatriz de la unidad sindical, llegamos a por fin culminar lo que era nuestra aspiración legítima en política internacional, perteneciendo, integrándonos en la Confederación Europea de Sindicatos. En mi opinión, la estrategia, por qué pensaba así y por si sigo creyendo que este es el vector generatriz fundamental del movimiento sindical y del movimiento obrero? Porque en mi opinión, cualquier estrategia, por brillante que parezca en el papel, si no se hace en función y para la unidad, será muy brillante en el papel, pero será papel mojado y abocado al fracaso. Nosotros, el movimiento obrero, y particularmente de quien podemos hablar, que es Comisiones Obreras, veníamos, practicando o abordando el tema de la unidad desde dos extremos, uno máximo y otro mínimo, y paradójicamente los dos mediatizados por el mismo o la misma pulsión ideologizada que, a mi juicio también, había marcado la división histórica del movimiento obrero. O bien hablábamos de la unicidad sindical, y saliendo de la dictadura proponíamos un congreso sindical constituyente para crear un solo sindicato, o bien hablábamos de la unidad de acción. Y en ambos casos lo hacíamos desde una premisa hegemonista, donde se hacía así la unicidad, íbamos a un congreso sindical constituyente, era una formulación, por cierto, bastante pedestre desde el punto de vista intelectual y un político, porque lo que llegábamos a formular era hacer asambleas En todos os centros de trabajo de España, saindo da dictadura, que aí se votase si se hacía ou no un solo sindicato, e efectivamente este sindicato sería pluralista, faltaría máis, unitario, reconocería otras corrientes, etc. Pero claro, planteamos la unicidad sindical, el construir un solo sindicato a partir de un congreso constituido de esta manera, ¿no? Sin tener en cuenta que los demás tenían derecho a también desarrollar su propio proyecto sindical. Contraponer unidad a libertad sindical fue un error garrafal, que en lugar de unidad nos procuró división y enfrentamiento. Tanto es así que incluso la coordinadora de organizaciones sindicales, el primer atisbo que pudimos conseguir de unidad de acción entre comisiones UGT y la USO, la creamos en noviembre del 76 y en febrero del 77 había saltado por los aires. Ni eso pudimos mantener. Decía que esta pulsión hegemonista en lo ideológico ha atravesado el movimiento obrero y lamentablemente a sus dos grandes componentes históricas, tanto a la socialdemocracia como al comunismo. Fijaros que hasta Carlos Marx y Engels se dieron de baja de la llamada Liga de los Justos ingleses, que pasó a llamarse la Liga de los Comunistas, en cuanto entregó el Manifiesto Comunista el 21 de febrero del 48. Se habían afiliado en noviembre y en febrero se habían dado de baja, porque decían que efectivamente no era admisible que aquella Liga de los Comunistas a la que pertenecían detentasen o creyesen detentar el monopolio de la verdad revolucionaria, negándole el más mínimo atisbo de razón a los otros grupos que ya empezaban a luchar y a trabajar o a actuar en el movimiento obrero de la época, ¿no? Es verdad que Carlos Marx era bastante vago, el hombre vivía de sus artículos, mal vivía de sus artículos, y lo que le ayudaba a Engels, le habían encargado el manifiesto comunista, tenía que entregarlo en diciembre y se demoraba siempre hasta el final, y bueno, cuando lo entregó el 21 de febrero y cobró y vio el panorama, pues ambos se dieron de baja. No volvieron a afiliarse nunca más. Y desde entonces, ¿qué hemos tenido? Pues una pulsión o una disputa entre las distintas componentes de la izquierda a ver quién vence sobre el otro, ¿no? En pureza revolucionaria, ¿eh? O en la verdadera izquierda, para terminar siempre unos y otros derrotados a manos de la derecha. Y esto ocurría todavía peor desde la concepción hegemonista de Lenin, que llega a ser a veces bastante brutal con las demás expresiones de la izquierda del momento, como con la socialdemocracia cuando se considera que es la única izquierda realmente posible y se erige en casa común de todos los demás. Bueno, pues cada vez que hemos practicado esto, una u otra componente, en lugar de unidad, hemos tenido división sindical. División sindical, división política, enfrentamiento, etcétera, ¿no? En el otro extremo, en el extremo inferior, estaba la unidad de acción. La unidad de acción, ¿qué era? Si hasta para coincidir en la negociación de un convenio colectivo necesitas algo más que coincidir un día en una acción. Necesitas una cierta coincidencia programática o no. O hacemos una tabla reivindicativa o compartimos un proyecto por elemental que sea, o no hay tampoco unidad, ¿no? Nosotros tenemos también en este caso algunas experiencias de las que tenemos que aprender, ¿no? Por ejemplo, cuando decíamos unidad de acción con la UGT. Sí, pero marcando previamente el paso a Comisiones Obreras. Y UGT tenía que venir a lo que nosotros habíamos decidido previamente. Por ejemplo, ante el primer recorte de las pensiones que impuso el gobierno socialista de Felipe González en 1985, que fue un recorte, no una reforma, aquí lo conocéis muy bien, porque tras comprar la paz social en la reconversión industrial a base de aumentar artificialmente los dos últimos años de cotización para aumentar la base reguladora de las pensiones y así aliviar las plantillas con el menor conflicto social, provocaron ellos, no nosotros, ni nadie, ni los propios trabajadores, ellos, un agujero en la seguridad social, que aumentó en muy pocos años, en apenas año y medio, casi un punto porcentual el gasto en pensiones. A la vista de ese agujero, tuvieron otra ocurrencia que decretar de la noche a la mañana, aumentar de 2 a 8 años el periodo de cómputo para calcular la base reguladora de las pensiones. Hacerlo bruscamente un día para otro, Claro que supuso una pérdida expectativa en la pensión de un día para otro, de media del 26%. Veníamos de una división fuerte entre Comisiones y UGT. Ellos habían firmado el Acuerdo Económico y Social de 1985, de final del 84, principio del 85, nosotros no. Sin embargo, aquel decreto del gobierno de Felipe González permitió recuperar momentáneamente la unidad e ir a manifestaciones conjuntas. Nosotros decidimos, además de eso, que había que hacer una huelga general, seguramente se lo merecía. Convocamos la huelga general del 20 de junio de 1985 y fuimos, por cierto, Marcelino y yo, a la sede de la UGT, con Nicolás Redondo y José María Zufiaur, a decirles que se sumaran a lo que ya habíamos convocado y publicitado. Bueno, pues en lugar de unidad, tuvimos un enfrentamiento terrible. Aquella huelga medio salió y lo peor de todo, aparte de que no tuvimos ningún resultado, porque el decreto aquel se mantuvo y aquel recorte se mantuvo, fue más que la división, el enfrentamiento a veces personal, cuando no físico, de los militantes de Comisiones y de la UGT en las fábricas, ¿no? Por eso, en 1987, con motivo del cuarto congreso, algunos consideramos que lo fundamental era salir de aquella división que, por cierto, nos había llevado a una caracterización estereotipada de los dos sindicatos. UGT, el sindicato de la concertación, Comisiones Obreras, el sindicato de la movilización. Y ni ellos concertaban ni nosotros movilizábamos ya. Esa es la verdad. Entonces teníamos que hacer algo, reflexionar seriamente para ver cómo podíamos superar aquella etapa y compartir algunos proyectos sindicales que nos permitían de verdad ir reconstruyendo la unidad, ¿no? Claro, y el terreno era, para empezar, el de la concertación, ¿no? Hay que decir a todo esto que Comisiones Obreras también, por nuestra cuenta, habíamos hecho un recorrido teórico incongruente, ¿no?, desde los pactos de la Moncloa, muy mediatizados por influencias ideológicas ajenas al sindicato, y hay que reconocerlo, ¿no? Nosotros, yo creo que lo peor que hay en la vida es despreciar las cosas desde el desconocimiento. Dicho de otra manera, la ideología sin razonamientos, sin datos, es fundamentalismo doctrinario y oscurantista. Igual que hacer política tergiversando los datos de la realidad es hacer demagogia de la peor especie, ¿verdad? Bueno, pues nosotros empezamos a despreciar lo que era el sindicalismo europeo. Todos en el mismo saco, era sindicalismo reformista, colaboracionista de clase, porque estaban bajo la influencia de la socialdemocracia, el pacto social era, en fin, nefasto, inasumible. Teníamos que ir a pactos político-económicos que nos inventamos y que tenían que ser a cuatro bandas: gobiernos, sindicatos, patronales y partidos políticos, ¿no? Claro, despreciamos, posiblemente por ignorancia, porque no tuvimos nunca este debate en serio, ¿no? Claro, el pacto social, que era el pacto keynesiano, que en realidad los orígenes se pueden encontrar en el New Deal, ¿no? Tras la Gran Depresión, el New Deal de Roosevelt, ¿no? Y sobre todo se desarrolla tras la Segunda Guerra Mundial, pues el pacto que nos ha permitido construir el estado del bienestar social en toda Europa y en los países democráticos, ¿no? Que no era un pacto de colaboracionismo de clase, ni de paz social gratis de tambores, ni nada de esto, ¿no? Que era efectivamente un intercambio por el que tú pactabas la evolución cierta de los costes laborales, de los salarios, ¿a cambio de qué? Pues de que una buena parte de los excedentes empresariales se reinvirtieran en la creación de empleo y en el mantenimiento del empleo. Y simultáneamente, ese esfuerzo que hacían los agentes sociales negociando los pactos, ¿no? Esa internalización venía compensada simultáneamente por los estados con políticas fiscales equitativas, más expansivas, con las que se fueron creando, pues, los sistemas de protección social, las pensiones, etcétera. Derechos sociales que con el tiempo han devenido en auténticos derechos de ciudadanía en cualquier democracia de ese precio, ¿eh? Y por lo tanto, cuando hablamos hoy de la universalización de la sanidad, de la educación, etcétera, el origen está en ese pacto social, en ese pacto keynesiano, que nosotros, pues, despreciamos olímpicamente. Y decíamos, el pacto, sin embargo, el pacto que sí se podía aceptar era el pacto de la Moncloa. Los pactos de la Moncloa, porque eran pactos político-económicos a cuatro bandas, pues era mentira. Nos estamos haciendo una trampa en el solitario. Porque los pactos de la Moncloa fueron, que yo sepa, a dos bandas solo, partidos y gobierno. Los agentes sociales, empresarios y sindicatos, que éramos los que teníamos que ponerle el cascabel al gato y llevar aquellos pactos a la realidad de las empresas, no fuimos ni convidados de piedra en aquellas negociaciones, ¿no? Y para colmo no era pacto keynesiano. Tienes que ir terminando. Perdón, me estoy largando, ¿no? Me he alargado mucho. Bueno, pues nada, resumiendo, tuvimos que dar una alternativa también a eso, lo que nos permitió, ¿no?, salir de esa dicotomía y que cada cual legítimamente, también Comisiones Obreras, dijera, no, nosotros somos, así en la concertación como en la movilización, un referente de primer orden, ¿no? Y conseguimos el 14D, entre otras cosas porque en lugar de hacer una convocatoria y publicitarla, después de decirle a nuestros eventuales socios o compañeros de viaje, en este caso la UGT, que tenían que sumarse, no. Tojo estaba, por cierto, en aquella ejecutiva confederal, lo recordará. Algunos teníamos la propuesta de hacer la huelga general. Pero antes de salir a vernos con Nicolás Redondo, yo dejé establecido en la Ejecutiva Confederal de Comisiones Obreras que o se convocaba al unísono y unitariamente o no se convocaría. Y ahora sí reconozco, que oculté incluso a mi Ejecutiva Confederal que de aquella reunión yo me iba a cenar con Redondo. Porque no me fiaba de nadie, dada nuestra trayectoria y nuestra cultura, entre comillas, que ya he comentado antes, ¿no? Y para evitar filtraciones y que aquello se reventara, no, lo oculté. Y efectivamente, aquella noche, de un 8 de noviembre de 1988, pasamos de un año en el que el 1 de mayo Redondo aún no quiso que fuera unitario, yo recuerdo que tuvimos que proponerle desde Comisiones Obreras, bueno, pactemos lo siguiente, este 1 de mayo no lo hacemos conjuntamente, unitariamente, pero digamos que lo hacemos por separado, pero no enfrentados ni divididos. Y pactamos lo mismo que había que decir a los trabajadores, así en los actos de la UGT como en la manifestación de Comisiones Obreras. Bueno, pues pasamos de eso, de no haber podido ni siquiera cristalizar manifestaciones unitarias, a hacer el 14. Claro, y de la unidad sindical vemos que había venido también, como he dicho, un cambio en algo que nos había marcado la división más terrible, ¿no?, la política de concertación. Tras el 14D lo pudimos gestionar, porque consideramos algunos que el éxito de una movilización no está en el número de huelguistas que participan, sino en que consigas al final las reivindicaciones que te han llevado a movilizar a esa gente. Lo contrario, sería un fraude. Regodearte simplemente en que has conseguido un huelgón como aquel con 8 millones de trabajadores y la paralización del país, pero luego desentenderte de su gestión y de conseguir las reivindicaciones que habían motivado aquello, habría sido un fraude a los trabajadores. Y nos tiramos año y medio negociando. ¿Con qué? Con la propuesta sindical prioritaria. Y esto, en mi opinión, marcó lo que podríamos llamar unidad programática entre Comisiones Obreras y UGT. De ahí se pudo también avanzar más hacia la autonomía de ambos sindicatos, que paradójicamente la mayor autonomía o independencia respecto a los partidos políticos, al menos a mi juicio, y creo que es constatable en Comisiones Obreras, a pesar de lo que yo comparto, las deficiencias, pues es un terreno en el que apuntaba Suso antes, y que es un terreno en el que nunca llegaremos a culminarlo bien, pero paradójicamente, cuanto más autonomía tenga un sindicato respecto a los partidos, mayor será su grado de politización, en el sentido más noble y amplio del término. Cuando tú tienes que pensar no a través de lo que te indique un referente político ajeno al sindicato, sino que te tienes que referenciar ante la situación política, ante lo que acontece cada día, por ti mismo y generar tu propia cultura política, tu capacidad, por lo tanto, de posicionamiento ante el acontecer político, es decir, tu grado de politización o de implicación en la política del país es mayor todavía. O sea, más autonomía no significó despolitización del sindicato, del movimiento sindical. Claro, UGT tenía la doble afiliación obligatoria por estatutos entre la PSOE y la UGT, lo quitaron. Entonces teníamos algunas cosas también. Y a mí me encantaría disponer de tiempo para corregir algo cariñosamente, que antes se ha comentado aquí por Suso y algunos otros, ¿no? La dichosa huelga del 58, que fue un auténtico disparate en su formulación por gente que no sabía lo que era una huelga, como Carrillo y compañía, salvo Dolores Ibárruri, que se opuso a esa convocatoria. Eso fue una auténtica locura, un desastre de organización, un fiasco en su realización y una tragedia de consecuencias, porque descabezaron a lo poco que se había conseguido reorganizar después de la guerra, por aquella locura de una huelga nacional donde se mezclaban churras con merinas, empresarios con trabajadores. La formulación era propia de alguien que no sabía lo que era una huelga. Y no lo hizo con Comisiones Obreras, lo hizo con una cosa que se llamaba la OSO, Oposición Sindical Obrera. Que yo no sé por qué. Lo único que realmente es peculiar en Comisiones Obreras, en su historia, que nos diferencia del sindicalismo europeo, clásico, histórico, como queramos llamarlo, que es que no tenemos ni padre fundador, ni día D de fundación. Comisiones Obreras, como venía a insinuar, aunque no lo ha podido explicar detenidamente, quien ha intervenido antes, Comisiones Obreras no fue la creación de nadie, pero tampoco fueron unos aventureros los que crearon Comisiones Obreras, ¿no? Eran hombres, iba a decir mujeres, siendo honestos, mujeres pocas, la verdad. Había bastante machismo, bueno, la militancia eran sobre todo hombres, que les había pillado al final de la guerra, militando en distintos sindicatos, por ejemplo, cuando los fascistas empiezan a pegar tiros el 18 de julio, UGT y CNT se están pegando de tortas estúpidamente por una absurda huelga de la construcción en Madrid. Esa era gente la que se queda aquí, que no pudo salir con los dirigentes al exilio, tuvieron que quedarse en España y tuvieron que aguantar lo peor. Los que tuvieron la inteligencia de saber que por encima del carnet ideológico o partidista que tuvieron en el bolsillo, había una condición que les unía a todos, la condición de asalariados. Y eso les permitió tener una concepción más pluralista y unitaria de la acción sindical. Y empezaron a hacer comisiones de obreros. Hasta Casimiro Bayón, al que se le atribuye la formación de la primera comisión obrera en la mina de la Camocha, que no fue la primera, que esa es otra cosa, que hay una especie de disputa simpática en comisiones obreras porque nadie sabe cuál fue la primera comisión obrera. Hubo hasta una comisión obrera en el marco de Jerez de la agricultura en los años 50, otra en el metal de Vizcaya en el 59, antes que la de la Camocha. Y Casimiro Bayón, que el pobre tuvo que irse luego de migrante económico a Bélgica y ha muerto hace pocos años por mi tierra, en Alicante, está, vino jubilado en Altea. El hombre decía, pero ¿qué cosas dice Marcelino cuando habla esto de las comisiones, de cómo se monta? Si la comisión la montamos ahí en la mina, los que pudimos, un falangista que había por allí, un cura de Mieres, tal, ¿no? Y ahora resulta que hay fulanito, fundador de Comisiones Obreras. Pues sí, bueno, pues se podría decir que no los más señalados, que se dice Marcelino, fundador de Comisiones Obreras, Nico Sartero, fundador de Comisiones Obreras, no, mi mujer. Yo ligué con la que era la jefa de mi Comisión Obrera en mi fábrica, la que había fundado la Comisión Obrera en la Magi de la Nestlé en Valladolid. Hay tantos fundadores de Comisiones Obreras y fundadoras, en este caso ya sí, como comisiones obreras se fueron creando. Bueno, pues esa peculiaridad que teníamos... Sí, porque nos quedamos sin debate, ¿eh? Y ya termino. Bueno, ahora sí. ¿Eh? Nos quedamos sin debate. Perdón. Bueno, eso nos permitió, y termino, a ver si termino, ¿no? Comisiones Obreras, también esto demostró que de 300 y pico mil afiliados que teníamos a mediados de los 80, alcanzamos casi el millón en el sexto Congreso Confederal, ganamos las elecciones sindicales y por último, también en 1990, Comisiones Obreras ingresó en la Confederación Europea de Sindicatos con pleno derecho, organización que finalmente tuvimos el enorme honor de ser presidida por Tojo, a quien le cedo la palabra. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Como o tempo é pouco, vamos a intentar aproveitar o mellor posible, non? E retomando un pouco o fío de Antonio e de Honorio, Bueno, primeiro unha pequena aclaración que lle prometín a Santidrián. Non é controversia ni nada que se lle parezca. A idea de convenio de factoría en marzo do ano 72 en Bazán xurde a partir dun feito. Cádiz e Cartagena firman o convenio colectivo, as delegacións sindicais, o día 7 de marzo, se non recordo mal. O día seguinte, en Ferrol fanse asambleas, pois xa había unha costume asamblearia na fábrica, e o conxunto dos traballadores rechazan o convenio colectivo. E das asambleas sae a idea de pedir un convenio de factoría. Era buscar un canle para dinamizar o movimento obreiro en Bazán e ofrecer unha alternativa credible aos traballadores, non? Polo tanto, o escribo no que me pediu Víctor, nada que ver coa reivindicación nacionalista dun convenio de empresa, dun convenio para Ferrol, ni nada que se lle pareza, non? Foi a búsqueda de unha saída a un conflicto que estaba enquistado e que viña condicionado pola firma reciente do convenio colectivo pola parte máis franquista do xurado de empresa de Cartagena e de Cádiz, non? As comisións obreiras controlaban efectivamente o xurado de empresa en Bazán Ferrol e, polo tanto, por aí se intentou canalizar. A resposta é coñecida, non vou a falar do 10 de marzo, somente de forma colateral o que quería decir, non? E cando me dixeron de falar de sindicalismo en transición, entendín, e por aí vai a ir a miña intervención, situar o papel das comisións obreiras no período de transición, a conquista, a reconquista das libertades democráticas no noso país, non? Bueno, tense escrito moito da transición española. E hai unha primeira afirmación, polo menos que a mí me gustaría de facer e deixar sentada, non? A partir de unha pregunta. A democracia española foi otorgada polas élites do momento ou foi reconquistada pola poboación do país? Eu creo que foi este segundo o que sucedeu. É certo que o dictador morreu na cama, pero non é menos certo que a dictadura morreu nas rúas, nas rúas, nas fábricas, nas universidades, en fin. E aí o que é indubidable é o papel xogado polas comisións obreiras. As comisións obreiras que, como efectivamente decía Antonio e decía ben, non son o resultado de un día se reúnen cuatro personaxes en un bar en Madrid e fundan un sindicato, non. As comisións obreiras son o produto de múltiples procesos que xurden na base, nos centros fabriles, nas obras na construción, sí, en montóns de lugares. Non hai un personaxe, non hai un feito que determine este é o momento en que se fundan as comisións obreiras. E por eso xurden ademais como un movimento de carácter sociopolítico. Son miles, deceas de miles, as persoas que están na base do xurdimento das comisións obreiras e ten momentos varios no tempo que teñen que ver tamén coas propias dinámicas da dictadura. Si algo caracterizou a dictadura franquista foi o seu profundo carácter de clase. Unha dictadura fascista que tiña unha componente de clase moi marcada. E fracasado o golpe de Estado, porque o golpe de Estado do 36 fracasa, desencadenan unha guerra civil. E un dos obxectivos claramente establecidos para esa guerra civil é a aniquilación das organizacións obreiras, a aniquilación física. do movimento obreiro que había protagonizado o período previo, o período da República Española, non? E a represión é sistemática dende o primeiro momento. Non buscan, que o fan, evidentemente, prohibir as organizacións obreiras democráticas, encarcelar, non, é a liquidación física dos sindicatos, dos sindicalistas, da xente que nos partidos ou nas organizacións sindicais existentes habían xogado un papel dinamizador da democracia española. E por eso, en parte por eso, en parte tamén por outras cousas, por certas renuncias, se xenera un vacío importante de representatividade no noso país. Un país que ademais se está transformando, porque até primeiros dos anos 60 a base deste país era unha base agraria. Máis do 60% da poboación activa estaba no campo. Sin embargo, e o proceso que se inicia finales dos anos 59 vai a ser determinante, se vai producindo un cambio na composición social do país. Tal vez en lugares como Galicia non se nota tanto, inda que hai núcleos industriais, e por eso é nos núcleos industriais donde se producen as cousas que temos comentado xa ao longo do día, como Vigo ou Ferrol, nomeadamente, pero Madrid, Barcelona, Bilbao, Valencia, Sevilla, etcétera, etcétera, son polos de atracción de esa parte da poboación que vai abandonando o campo e chega de aluvión ás grandes ciudades e xenera o caldo de cultivo idóneo para o desenvolvimento de novas organizacións, novas formas de resposta frente a unha situación que era non só de represión, de dictadura, de falla de libertades, sino tamén de pobreza extrema. Hoxe falamos de pobreza laboral, pero que a pobreza con emprego en España era a tónica das relacións económicas na dictadura franquista, e iso xenera unhas condicións que son favorables para o desenvolvimento da mobilización, da reivindicación, frente a unha dictadura que, ademais, ten unha componente represiva moi forte, marcadamente forte. Por lo tanto, a dictadura desaparece a pesar da maniobra continuista, porque o goberno de Arias Navarro é un goberno que pretende dar continuidade á dictadura despois da morte de Franco. É dicir, as élites políticas de aquel período non pensaban en un proceso de tránsito da dictadura á democracia, non, non. Pensaban en dar continuidade a aquelo de atado e bien atado. Dar continuidade sin Franco á dictadura franquista. E é a acción do movimento obreiro cos seus aliados, movimento estudiantil, movimentos veciñais, intelectuais, etcétera, etcétera, o que dá o traste con esa maniobra de dar continuidade á dictadura sin Franco. Pero, e como é posible que o movimento obreiro xogue ese papel tan importante en ese proceso nos anos 70 e que ao final este país acade novamente as libertades democráticas? Pois por un proceso previo de acumulación de forzas, de acumulación organizativa, que se inicia nos anos 50, que ten un impulso moi importante a partir do plan de estabilización, e a lei de convenios permite un marco para a actuación do movimento obreiro. Recordade que até primeiros dos anos 60, para ser enlace sindical, había que estar afiliado á Falanxe. E a primeiros dos anos 60 desaparece esa obligación. E é o que permite en grande medida que militantes obreiros vinculados ou non, moitos sí, ao Partido Comunista de España, opten por ensayar a penetración do sindicato vertical. Nas primeiras eleccións en que aparecen as primeiras candidaturas, Bazán se fai un ensaio é no ano 62. E a min aquí me gustaría, para quen corresponda, recuperar unha figura, que é a de Ramón Arbe. Ramón Arbe desapareceu da historia de Comisións Obreiras de Galicia. Ramón Arbe, xunto con Xulio Aneiros e Paco Filgueiras, son a representación que acude dende Ferrol á reunión do Partido Comunista en París coa Confederación Xeral do Traballo francesa e a continuación é despedido. E xa non volveu nunca máis a Bazán. Xa non vive. Era bastante maior. Pero en ese grupo están os oríxenes do que logo vai a desenvolverse en Bazán e máis alá de Bazán en outros moitos sitios en Ferrol. Suso nos falaba de Astano, etc., onde había tamén un movimento obreiro moi dinámico xa para aquela época. O ano 72 non é o resultado dun estoupido que xurde nun momento determinado e tal. Non, é que no estado de excepción do ano 70, cando o proceso de Burgos, na cárcel da Coruña, terminamos casi 50 persoas de Ferrol. Nos anos 70. É dicir, eu entrei en Bazán no ano 67, pero xa había xente traballando en Bazán e organizando o movimento obreiro dende moito tempo atrás. Hai un feito que é pouco coñecido, que é a folga do aceite do ano 46. Folga do aceite contra o intento de reducción do racionamento do aceite se desencadena no ano 46 e a organiza o Partido Comunista de Ferrol. Segundo Vilaboy, que era o secretario do Partido Comunista en Ferrol, foi condenado a morte e axusticiado con garrote vil na cárcel de Caranza. Primeiro conseguiu fuxir, logo o detiveron no monte e o encarcelaron en Caranza e lle deron garrote vil. Era quen había organizado a folga do aceite no ano 46. É dicir, hai un proceso constante con altos e baixos durante un período longo, prolongado de tempo, no que se van xerando as condicións que van a permitir ese rexurdir do movimento obreiro xa con novas expresións. Xa non son as organizacións que estaban presentes na República, a UGT, que sigue en Francia e Vizcaya e Asturias con unha certa penetración, e un novo movimento obreiro que canalizan as comisións obreiras, fundamentalmente, e en comisións obreiras se dan cita maioritariamente xentes vinculadas ao Partido Comunista, me refiro nos dinamizadores, pero tamén outros colectivos, uns vinculados ás novas tendencias na Iglesia Católica, o AC, JOC, etcétera, etcétera, e incluso algún falanxista que nos primeiros anos xoga un certo papel, logo aparecen os curas obreiros, outros colectivos e demais, non? A dictadura franquista naceu a sangre e fuego e morreu igual. Dicir, os informes dos servicios de intelixencia da dictadura a principios dos anos 70 falaban de que había varias zonas no país donde a subversión pois había prendido. Era o Marco de Jerez, eran as cuencas mineiras asturiana e leonesa, eran os cinturóns industriais de Madrid e Barcelona e era Ferrol e Vizcaya. E O que sucedeu en marzo do ano 72 non foi o fruto da casualidade, foi unha acción planificada. Había que dar un escarmento a un movimento obreiro que se había subido ás barbas da dictadura. E a represión feroz que se desencadena contra a mobilización dos traballadores de Bazán ten un claro obxectivo, que é descabezar o movimento obreiro, acabar con aquela zona de desafección ao réximen franquista que ameazaba a estabilidade do réximen, non? Si seguimos o periplo de o ano 69 até o ano 75, a morte de Franco, e incluso máis alá, alguén o citaba, Granada, Barcelona, Pedro Patiño, etcétera, etcétera, son unha sucesión de procesos intensos de movilización, nomeadamente da clase obreira no país, pero tamén de outros sectores. Moita xente de Comisións Obreiras pon en marcha as asociacións de veciños, dinamiza o movimento veciñal na maioría das cidades de España, etcétera, etcétera, porque o movimento obreiro era consciente de que sin aliados non iba a ter a capacidade suficiente para conseguir os seus obxectivos, que pasaban da reivindicación inmediata a conectar enseguida coa necesidade do cambio político. Por eso, inmediatamente se vincula mellora das condicións de traballo, salarios, xornadas, condicións de seguridade, etcétera, etcétera, coa reivindicación de libertades sindicales e o fin da dictadura, non? Entonces, esto, que é o que se pon en marcha en ese proceso, vai adquirindo unha determinada dinámica que fai imposible o mantenimento do réximen franquista. E a caída do goberno de Arias Navarro, aparte de un proceso, ten un fito tamén determinante, que son os asesinatos de Vitoria. É dicir, cuando a policía reprime os traballadores encerrados na iglesia de San Francisco e cando saen da iglesia son ametrallados de maneira inmisericorde, como había sucedido no Ponte das Pías en Ferrol unhos anos atrás, fai inviable o mantenimento do goberno de Arias Navarro e as élites do momento chegan á conclusión de que é moito mellor ceder en aquel intre que soster a ficción da idea da continuidade da dictadura sin dictador. Por eso o papel protagonista do movimento obreiro, e particularmente porque non había outra cousa na práctica das comisións obreiras, é determinante para o acadamento das libertades democráticas no noso país, non? E remato con unha última consideración. Logo, si hai tempo no coloquio podemos entrar en algunhas cousas, pois entraremos. Creo que é tamén momento de reivindicar o papel protagonista dos abogados e abogadas laboralistas, que xogaron un papel determinante na organización, non só na defensa frente aos despidos ou frente ao Tribunal de Orden Público, sino tamén como elementos, como base da organización do movimento. Non só eran lugares, espacios donde os sindicalistas podían reunirse, sino que tamén aportaban unha componente fundamental para o impulso de aquel movimento obreiro que a postre deu fin coa dictadura e acabou convertíndose no primeiro sindicato deste país. Moitas gracias, Ignacio, que fuches moi responsable e non tiven que chamarte a atención. Ben, agora non sei de que tempo disponemos, pero imos Dedicar, aínda que sexa, non sei, os organizadores non sei que me dan, pero bueno, uns 20 minutos ou un cuarto de hora, se hai alguna pregunta, pois adiante. Ah, aquela compañeira, non sei como se te chamas. Eu quería pedir a Honorio que recupere e remate en 5 minutos o seu discurso. Quiero decir que, bueno, que faltaba por rematar el asunto del paso del sindicalismo de las comisiones obreras espontáneas a las comisiones obreras permanentes, ¿no? Y ese es un paso que se da fundamentalmente en los años 60, donde comienza a haber una actividad cada vez más creciente por parte de los trabajadores al respecto. Yo tengo que decir que es el paso de la cierta aceptación de la existencia de comisiones obreras, de las comisiones obreras o reconocimiento de las comisiones obreras en una esperanza de que van a ser integradas dentro del sindicalismo vertical a 1967, que es cuando se ilegaliza el Tribunal Supremo ilegaliza las comisiones obreras, son años enormemente conflictivos que ayudan y que generan el desarrollo del movimiento obrero, la experiencia de un montón de trabajadores y trabajadoras, de la experiencia de la movilización, de los réditos de la movilización y de la pérdida de miedo frente al... Porque, en definitiva, la ley de convenios del 58, que yo en las prisas no me dio tiempo a señalar, está el asunto de los abogados laboralistas, es decir, la liberalización comienza y permite que aparezcan unas figuras nuevas que son los abogados laboralistas, y en segundo lugar comienza una disolución de la institucionalización franquista. Quiero decir, el sindicato vertical comienza a ser destruido, desaparecerá el sindicato del SEU y el propio... Es decir, porque, y ya termino porque si no, no hay más intervenciones. Es que es muy complicado a resumir eso, pero realmente aquí hay una cosa clarísima. Los que se presentaron en la puerta, en la muerte de Franco, con los deberes hechos, fue el movimiento obrero español. Los demás no habían hecho absolutamente nada. Quiero decir, los que realmente habían hecho su tarea de cuestionar al régimen franquista, de sustituir la institucionalización franquista por un movimiento diferente, ha sido el movimiento obrero español. Los partidos políticos, claro, tenían que haber arriesgado lo que había arriesgado el movimiento obrero para reconocer su identidad y su papel. Pero bueno, no voy a insistir más porque no. Bueno, antes de nada, aproveito a ocasión porque vamos a ter no transcurso destos actos o día 3 de marzo, é dicir, dentro dunha semana e un día, outra mesa sobre as mulleres do 72, na que contaremos tamén con Rosalía Alabao, tamén con Fina Varela de Ferrol, con Ángela Loureiro, pero tamén con Margarita e Pilar de Vigo e Elvira Landín. E aproveito porque Elvira Landín, en esta reivindicación dos abogados e das abogadas, pois é unha opinión bastante interesante para ver o papel que sin duda xogaron, pois, no seu momento Bárez en Ferrol e o despacho de Randulfe e Elvira Landín. E o digo ademais porque en este comentario que se fai dos abogados hai unha frase que dice Elvira nun artigo que tamén será incluído no libro este que estamos preparando, que cuando eles empezaron, eles montaron o despacho laboralista en Vigo no 71, E inicialmente había recelos por acudir por parte dos traballadores, e dos traballadores máis activos, porque moitos deles, e dice ela, pois eran partidarios de cuanto peor estuvera mellor, é dicir, non utilizar os recursos que pois as posibilidades, sempre dificultades, da abogacía ou dos recursos legales puderan dar, pero sin duda ninguna, e me sumo á reivindicación que facía Ignacio sobre o papel importante que os abogados laboralistas xogan en este campo. E que o pagaron caro. E o pagaron moi caro, por suposto, efectivamente. Sí. Ben, vamos a ver, antes Honorio, cando estaba aquí no público, fixo unha pregunta falando sobre os retos transversais que existen na globalización. Centrou no cambio climático, no medio ambiente. Esqueceuse, seguro, foi un esquecemento tamén, o movimento da igualdade. Pero hai apuntou outra cousa, que é o predominio da ideoloxía neoliberal, que predomina absolutamente en todo o mundo. Entón, que resposta podemos dar a eso? Como internacionalistas, que creo que casi todos os que estamos aquí, supoño que seremos. E aí na mesa está Ignacio Fernández Toso, que xusto entre o ano 2011, se non me equivoco, e o 2015, presidiu a Confederación Europea de Sindicatos. Xusto nuns anos de moi duros para Europa, sobre todo para o sur de Europa. A miña frustración naquel momento, que hasta aquela época era positivo, era moi optimista, empecé a perder a fe. É tan difícil organizar a resposta dun transnacional. Nin siquiera o sur de Europa, Grecia, Italia, Portugal, España, Francia, foi capaz de artellar pouco máis que algúns balbuceos tuvo naquel momento. Porque ahora nin siquiera a Internacional Socialista. Cando foi a última vez que escoitaches de falar da Internacional Socialista? Da comunista xa non pregunto. Nada máis. Dani. Bueno, vamos a ver. A verdade é que a veces un ten a tentación de entrar en desazón, non? Pero, bueno, hai que intentar sobrepoñerse ás circunstancias, non? En relación coa miña experiencia, non? Eu cheguei á presidencia da Confederación Europea de Sindicatos no ano 2011. Estábamos en Grecia, que foi donde se fixo en Atenas aquel congreso, xusto os días que en Madrid estaban iniciándose os campamentos na Porta do Sol, do movimento dos indignados e demais, non? Sí, 15. Xusto en aquelas datas, non? E en Europa é unha fase durísima, caracterizada pola profundidade da crisis que se había desatado no ano 2008 e que empezou a remontar no ano 2014. Era un momento de forte sensibilidade no movimento sindical europeo que nos permitiu sair de aquel congreso con unha idea. Logo se mostrou inviable, non fomos quen de levala á práctica, de exixencia de un cambio de rumbo nas políticas europeas para enfrontar a crisis e as súas consecuencias. Foi cando se empezou a falar de mancomunación da deuda, de eurobonos, etcétera, etcétera, e de exixencia de un plan de recuperación. Vos soa esto do plan de recuperación e resiliencia da Unión Europea que agora está poñéndose en marcha, dotado con 700.000, se non recordo mal, millóns de euros? Bueno, pois alí, en aquel congreso, lanzamos a iniciativa de reclamar un ambicioso plan de inversións que algúns comparaban coa idea de aquel plan Marshall ou que equiparaban a aquel plan Marshall que permitiu a reconstrucción de Europa despois da Segunda Guerra Mundial, salvo España, que quedou ao marxen dos efectos de aquel programa de recuperación intensa, porque bueno, pois, foi posible aprobalo porque había unha conciencia da necesidade de articular o movimento obreiro alrededor dunha idea forza, plan de pacto, a renovación do pacto social europeo, aquel pacto que a socialdemocracia e a democracia cristiana de forma implícita estableceron á saída da Segunda Guerra Mundial e demais, había que renovalo, un novo contrato social, etcétera, etcétera. Pero eso foi flor dun día. Foi flor dun día, nos durou até ano 2012. No ano 2012, cada país, cada sindicato de cada país empeza a tirar polo seu lado. E a duras penas conseguimos artellar un movimento de movilización unitaria no ano 2012, en novembro de ese ano, se non recordo mal, o 14 de novembro de ese ano, non foi unha folga xeral europea o que puxemos en marcha. Fixemos unha convocatoria para unha folga xeral europea, pero foi unha folga que se realizou a medias en España, a medias en Portugal, en parte en Italia, algunha movilización en Alemania, algunha movilización en Francia e o norte de Europa pola súa banda. Houbo un repliegue nacionalista, e o digo con toda claridade, al menos da miña impresión, do movimento sindical europeo. A idea de Europa empeza a entrar en crisis. E cada sindicato se refuxia nas políticas do seu país. Recordo as intervencións de sindicalistas finlandeses, suecos, noruegos e de outros países contra o sur de Europa. Habían comprado o produto de que habíamos vivido unha festa por encima das nosas posibilidades, que era o que estaba vendendo o que estaban vendendo os partidos conservadores e non tan conservadores en media Europa. E por iso non foi posible acadar unha alianza sólida do movimento obreiro dende a Confederación Europea de Sindicatos, que era o que correspondía ante aquelas circunstancias que habían levado a un desastre a economía europea, que habían incrementado o paro hasta niveles insoportables na inmensa maioría dos países europeos, etcétera, etcétera, non foi posible. Creo que o que nos dice Tito é así, sería necesario recuperar unha certa idea de concertación da acción sindical. Na etapa de Antonio, creo que houbo incluso máis actividade unitaria, concertación das políticas de reivindicativas, de acción sindical, de negociación colectiva, que a que fomos capaces, na peor das circunstancias para Europa, de articular en aquelas circunstancias. Querido Ignacio, ojalá las apariencias también engañaban en mi época, ¿no? Perdón, Carlos, de pie, no sé hablar sentado. Que, ya, como planteabas tu reflexión al hilo de la globalización, yo soy de los que piensa, y creo que muchos, ¿no?, compartimos la idea de que el desequilibrio entre democracia y mercado que está marcando la globalización solamente se puede combatir o se puede, en fin, contrarrestar precisamente universalizando la democracia, ¿no? Se han globalizado los mercados, pero sin embargo las democracias, o el ámbito de la política, si se quiere, queda en los ámbitos más domésticos, ¿no? En el caso del movimiento sindical, ¿eso en qué se tendría que traducir? Bueno, pues teniendo cada vez patronos que no son más comunes, pues son multinacionales, Deberíamos tener también un sindicalismo más común, que más allá de la mera representación o coordinación de los sindicatos nacionales, pudiéramos ser capaces de defender intereses y derechos o anhelos de los trabajadores por encima de las fronteras, ¿no? Él fue presidente de la CES y vivió la experiencia amarga que acaba de describir. Yo rechacé ser secretario general de la CES en el último congreso al que asistí en Helsinki, precisamente porque no se aceptó la propuesta que hacíamos los sindicatos del sur, particularmente Comisiones Obreras, de crear espacios de negociación supranacionales y que la Confederación Europea de Sindicatos, insisto, además de coordinar a los sindicatos nacionales, creasen eso, digamos, soberanías sindicales por encima de los ámbitos nacionales. Esto efectivamente no lo aceptaron los sindicatos nórdicos fundamentalmente y los alemanes. Bueno, alguno del sur, que no mencionaré, ¿no? Pues yo creo que de manera bastante necia, tampoco lo apoyó con el entusiasmo debido, ¿no? Y os pongo para terminar un ejemplo que muchos recordaréis. El famoso Tratado de Maastricht, que fue tan polémico en una parte de la izquierda española, su protocolo de política social permitía ampliar, contempla la ampliación a toda la Unión Europea de unos derechos básicos sociales, ¿no? En Dinamarca se hizo un referéndum que tumbó inicialmente ese Tratado de Maastricht. Algún despistado, por no decir otra cosa, de la izquierda española del momento, que las daba de gran líder carismático, aplaudió aquel referéndum danés, ¿no? Porque consideraba que Maastricht era el equivalente, en fin, a todo lo peor, ¿no? Sin embargo, en la reunión de la CES, de la ejecutiva de la CES que tuvimos a continuación, los propios daneses terminaron, por lo menos hay que reconocerles la honestidad intelectual, de reconocer aún a posteriori que efectivamente se habían dejado de llevar por las posiciones más reaccionarias y de derechas de Dinamarca. La reflexión era: Dinamarca en aquel momento era todavía un país receptor neto de fondos de la Unión Europea. Si se extienden y universalizan a toda la Unión Europea derechos sociales con los que ya contamos en Dinamarca, es muy probable que tengamos que, para financiar esa ampliación de derechos, pasar a ser un país contribuyente neto en lugar de receptor neto. Luego, con ese planteamiento tan solidario como podéis ver, entre comillas, ¿no?, se hizo aquel glorioso referéndum que algún cretino de la izquierda saludó como un gran triunfo. Pues no, fue un gran fracaso de la izquierda, de los trabajadores, de la Europa social y de la coordinación del movimiento sindical. Le damos a palabra a Honorio. Bueno. Imos ir rematando. Yo creo que es que no nos atrevemos a abordar a enfrentar lo que tenemos que enfrentar, y es que funcionamos en un malentendido permanentemente, y es considerar que como las clases, la clase como categoría sociológica, como las clases existen, como existen ya tienen que luchar. Y eso no es así, ni ha sido nunca así. Es la lucha la que construye las clases, y es el conflicto el que construye las clases como sujetos operantes, como realidades que operan. Quiero decir que mientras no haya una experiencia real y palpable de que en torno a un elemento que movilice a los trabajadores europeos, no existirá un internacionalismo europeo, porque solo en la experiencia de esa lucha y de ese conflicto podrá irse generando una conciencia de internacionalismo válido y resolutivo de problemas. Y mientras eso no exista, lo que ocurre es la desaparición de la clase como, en lo que planteaba yo en el debate anteriormente, como elemento que reivindica un bien común para todo el mundo, no solo la defensa del puesto de trabajo, Porque si lo que se defiende es la defensa del puesto de trabajo exclusivamente, estamos generando un corporativismo o una corporación, es decir, vendrán los noruegos o vendrán los otros a señalar que, bueno, los conflictos que hay en torno a la redistribución de la industria del automóvil y las peleas que hay y el intento por parte de cada sindicato nacional de ocupar posición en la distribución de la reorganización de la industria del automóvil. Pues claro, es decir, estamos atados, y estamos atados porque la clase histórica es una construcción, y como tal construcción ni ha existido desde siempre ni va a existir para siempre, sino que se va construyendo en la concatenación y en la acumulación de experiencias y de fuerzas que permiten la construcción de esa clase. Ben, rematamos entón. Damos por finalizado o acto. Moitas gracias.